Ben, iniciamos o pleno ordinario, que, como sabemos, foi posposto polo falecemento do anterior alcalde Julio Sacristán. Inda que non está falado cos voceiros, podemos guardar un minuto de silencio testimonial antes de comenzar o pleno, si vos parece. Ben, principiamos. Punto número 1, aprobación da acta da sesión plenaria ordinaria anterior á data 25/6/25. Apróbase, unanimidade. Perfecto. Punto número 2, expediente de determinación de días festivos locais para o calendario laboral de 2026. Existe unha proposta dictaminada, concelleira. Gracias, alcalde. Bueno, la propuesta que traemos al Pleno para elegir los dos días de festivos locales tienen carácter retribuido y no recuperable. Quiero aclarar que en la comisión informativa se dictaminó, se habló de martes de carnaval y luego con el apoyo de todos se eligió el 6 de abril. Aclarar que estaba un cortapegas, ponía 4 de marzo, martes de carnaval, cuando en el 2026 es el 17 de febrero. En la propuesta al Pleno ya va corregido y va correcto. Simplemente aclarar eso. Entonces los dos días elegidos serían el 17 de febrero, que es martes de carnaval, y el 6 de abril. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Joder, la voz de camionero. Punto número 3, expediente de modificación da data da celebración das comisións informativas do pleno ordinario de agosto de 2025. Concelleira. Gracias, alcalde. Bueno, la propuesta que traemos, que se llevó también a dictaminar a la comisión informativa, es fijar las fechas de la celebración de las sesiones ordinarias previstas para el mes de agosto de los siguientes órganos colegiados. La comisión informativa de permanente de presidencia sería el 4 de septiembre a las 13 horas. La comisión informativa de cohesión social y régimen interior sería el 4 de septiembre a las 13:20. En la comisión informativa de dinamización social sería el 4 de septiembre a las 13:40, perdón. Xunta de Voceiros, 4 de septiembre a las 14 horas y el Pleno Municipal el 9 de septiembre a las 20 horas. Esta es la propuesta. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Punto número 4, expediente de servicio de limpieza de edificios, dependencias municipais e colexios públicos, adxudicación. Ten a palabra a voceira de Facenda. Gracias, señor alcalde. Traemos a pleno a proposta de adxudicación do contrato de servicios denominado Limpeza de edificios, dependencias municipais e colexios públicos por un período de 24 meses dende a data de formalización do contrato e coa posibilidade de tres prórrogas anuais que se divide en tres lotes. O lote 1, limpeza de edificios municipais, que se propón que se adxudique á empresa Garbialdi S.A. por importe de 332.979,20 euros, IVA incluído. Lote 2, limpeza de instalacións deportivas, e lote 3, limpeza de centros educativos, proponse a súa adxudicación á empresa Nortes Outsourcing Global SL por importe de 158.539,26 e 539.111 euros respectivamente. Teñen vostedes toda a documentación á súa disposición e a proposta foi informada e fiscalizada favorablemente. Polo que, unha vez pasados todos os filtros, solo resta adxudicar o contrato, para o que solicitamos o seu voto favorable. Moitas gracias. Ben, algunha intervención? Sí. Ben, señora Chouciño. Rojas. Mire, levábamos moitísimos anos, non é unha exageración, é un dato, levamos anos agardando que se licitasen os servizos públicos, todos. En particular, este que ven hoxe aquí, hai moitos máis agardando, hai a auga potable, hai a limpeza viaria, hai a atención a domicilio, etcétera. Pero hoxe tócanos este, e ojalá sea o inicio de un cambio de actitude, ojalá fora, pero vamos a analizar como é a primeira vez neste mandato en moitos anos que se trae a licitación de un contrato público a pleno, porque o pleno é competente solo cando hai determinados importes, cando se superan determinados importes. Por tanto, a trascendencia é importante que todos vexamos ben, que analicemos ben a documentación, precisamente por esos importes tan elevados e por esa casuística. En este caso, é a limpeza de dependencias municipais e colexios públicos. Ben, eran tres lotes. Lotes é cando pois non se quere facer toda a adxudicación en conxunto, aínda que se tramite nun solo expediente, senón que se divide en partes. En este caso, pois eran os edificios, as dependencias municipais e os colexios públicos. Deses tres lotes, a dous deles solo se presentou unha empresa. Casualmente, no único lote no que concorrían tres empresas, que tampouco son demasiadas, porque entendemos que empresas de servizos na nosa comarca e na nosa provincia e na nosa nación galega, pois hai moitas, seguramente habría moitos interesados en presentarse. Entonces é unha situación que así de primeiro salta a vista, non? Pois, entre esas empresas, as que se presentaba, presentábase a que se presentou en solitario a dous dos lotes, presentábase tamén ao terceiro lote, a ese no que se presentaban tres. En ese no que se presentaron tres, e no único no que se adxudica unha empresa distinta dos outros dous lotes, nos que, insisto, solo se presentaba unha empresa. Ben, miren, isto por que é relevante? Porque creo que todos puideron ver seguramente na prensa, moita xente podría revisar o informe do Consello das Contas que se publicou hai unhas semanas, no que se auditou o Concello de Culleredo a instancias, a denuncia deste grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego, que pediu ao Consello de Contas que auditara as contas de Culleredo, en no que realmente as conclusións eran preocupantes. En no que, en ese informe do Consello das Contas, advertíase con énfase en que se detectaran posibles prácticas colusorias no período analizado, que vulneraban a normativa de contratación pública en canto a asegurar a competencia na contratación pública, mencionado expresamente cando a unha licitación só lle queda unha empresa presentada, que é o caso que temos agora en dous dos lotes. É dicir, que o Consello de Contas, auditando exercicios pasados, ve que esta situación que se produce en Culleredo con demasiada frecuencia, pois que lle parece que é unha práctica anómala e que debe de tratarse como tal. Remitía o Consello de Contas unha curiosidade, non? A unha guía para a detección da colusión na contratación pública da Autoritat Catalana de la Competencia, ACO. É ben raro que o Consello de Contas galego non remita a unha guía galega, pero estamos en este país que ten cousas así de chuscas. En esa guía lembraban o artículo 132 da Lei de Contratos do Sector Público, no que lembran o deber de os órganos de contratación teñen o deber de comunicar calquera indicio detectado de posibles conductas anticompetitivas. A competencia, en contextualizar esta cuestión, é unha preocupación a nivel europeo que o plasmou en unha directiva. Esa directiva obliga aos Estados membros da Unión Europea a plasmalo nas súas leis. Para estender a competencia, porque se supón que si concorren varias empresas a un contrato como este que temos hoxe aquí, pois resultará beneficioso para a administración licitante por, seguramente, obter mellores resultados económicos a todos os niveles, tanto monetarios como en canto a efectividade do servicio. Por tanto, debemos facernos eco dese contexto que acabo de describir. Ben, pois a proposta non menciona que a mesa de contratación que nos está suxerindo esta adxudicación que se propón hoxe teña remitido esta situación ao Consello Galego de Competencia, que é o órgano galego que se encargaría de dilucidar si efectivamente se está producindo unha práctica contra a competencia ou non. Por tanto, debemos facelo desde este órgano de contratación, que é o Pleno. É a nosa proposta, proposta do BNG. Os procedementos de contratación en Culleredo están baixo sospeita. Tanto porque a maioría dos servicios están prestándose por empresas en precario despois de finalizar os seus contratos hai varios anos, como dixen hai un momento, sabemos que si estamos agora con este é porque a empresa que levaba as limpezas pois dou quiebra, non porque realmente estemos iniciando un proceso de regularización. Entonces, esas empresas prestan os servicios en precario despois de finalizar os contratos de varios anos, como decía, e tamén está baixo sospeita o Consello de Culleredo porque o informe do Consello de Contas que estou citando hai un ano evidenciaba situacións irregulares no seu primeiro informe de auditoría a concellos, e tamén, agora, hai unhas semanas, no segundo informe ao Consello das Contas, no que, ademais, resulta que chámalle a atención ao Concello do Goberno Municipal de Culleredo por non remitirlle documentación acerca do cumprimento das medidas que lles estaba demandando aplicar. Por tanto, cómpre actuar a este respecto. En esta ocasión preséntasenos unha oportunidade. Hai que remitir esta situación que se nos presenta en forma de proposta de adxudicación por un importe de máis de 2 millóns de euros, pois hai que remitir o expediente ao Consello Galego de Competencia para que avalíe eses feitos baixo o prisma dun posible conflicto de ausencia de competencia na contratación pública. É a nosa proposta que aquí facemos desde o BNG. Por tanto, solicitamos que se suspenda a tramitación do expediente, que se remita o expediente ao Consello Galego de Competencia, solicitando que se pronuncie sobre unha posible práctica colutoria en donde de tres lotes a dous solo se presenta unha empresa, e a pesar de que esa empresa se presenta ao terceiro lote, pois non o gana. Non? E que unha vez pronunciado o Consello Galego de Competencia, pois poida volver a pleno, xa coa información de esa avaliación da que falamos. É a proposta do BNG. Moitas grazas. Sí. Sí, gracias. Desde o noso grupo valoramos positivamente que, tras máis dun ano en estado de emerxencia, se acadase finalmente a fase de adxudicación do proceso de licitación do novo contrato de limpieza para edificios municipais, instalacións deportivas e centros escolares. Entendemos que o que se presenta hoxe é un trámite técnico, polo que non votaremos en contra, aínda que manifestamos a nosa disconformidade coa xestión política do proceso. Falamos dun servicio cuxo contrato leva anos caducado e que, tras a quiebra da empresa adxudicataria, permaneceu máis dun ano en situación de emerxencia. Cabe lembrar que esta situación foi provocada polas protestas de pais e nais dos colexios que denunciaban as condicións insalubres nas que se atopaban os seus fillos, ademais do risco que tamén sufrían os traballadores e usuarios de outras dependencias municipais. Unha administración eficiente non pode tardar tanto en licitar servicios básicos. O Goberno debe establecer obxectivos claros, definir prioridades e dotar os servicios do personal necesario. E se non é posible facelo directamente, débense buscar fórmulas como externalización puntual para garantir o seu funcionamiento. Non é admisible que, tras 2 anos de mandato, se teña adxudicado tan só unha licitación maior. Tampouco podemos ignorar os atrasos en outros servicios claves. O servicio de limpieza viaria segue en situación de emerxencia, sen que se inicie o proceso de licitación, nin se presenten os pliegos correspondientes. Doutra banda, os clubes deportivos continúan encargándose das conserxerías durante toda a semana. Os traballadores que anteriormente asumían esas funcións agora desempeñan tarefas de limpieza e nin siquiera se aclarou que ocorrerá con eles tras a adxudicación do novo contrato de limpieza de instalacións. Temos que recordar que servicios como a axuda ao fogar, o abastecemento de auga, o mantemento de áreas de xogos infantís, o mantenimiento de instalacións eléctricas seguen sen resolverse, sen que o goberno municipal amose intención algunha de avanzar na súa regularización. En canto ao contrato de xardinería, anunciouse unha adxudicación cunha duración dun ano para xalizar a contratación, pero tras case 12 meses de tramitación, varios lotes quedaron desertos. Finalmente, adxudicáronse con rebaixas irrisorias nos prezos de licitación. Señoras e señores, urxe unha xestión máis eficiente para garantir a calidade destes servicios esenciais e optimizar o aforro económico en beneficio dos veciños de Culleredo. Gracias. Gracias. Sí, concelleira. Bueno, gustaríame responder dicindo que a mesa de contratación, que no noso concello está composta exclusivamente por técnicos, evaluou as propostas e non viu ningún indicio de ningunha práctica colusoria. Xa vexo que o señor Chouciño xa non é que desconfíe de nós como grupo político, sino tamén dos funcionarios municipais e habilitados nacionais que forman parte desta mesa. Esta mesa fixo a proposta de adxudicación a favor da proposta mellor valorada en cada un dos lotes e os licitadores propostos aportaron toda a documentación. Unha vez avaliada polo xefe de Servicio de Economía e Facenda a documentación que acredita a capacidade dos contratistas para ser adxudicatarios, este fixo unha proposta técnica e esta é a proposta que agora se leva a pleno, según o que determinou a mesa de contratación. Mire vostede, a nosa actuación é totalmente transparente, o órgano de contratación, como vostede dixo, é o pleno, e con base no proceso de licitación que se levou a cabo, hai que adxudicar o contrato, sin máis dilacións. Creo que xa hubo bastantes dilacións, pois, por exemplo, cando quixemos asegurar máis a transparencia co nombramiento do comité de expertos, etcétera, que nos levou a ter un proceso moito máis lento, para non ter que dilatalo máis sin que se presente unha sola empresa, sobre todo ten neste caso en que acreditou a súa capacidade para ser adxudicataria, non quere dicir que exista ningunha práctica colusoria. Entendemos que esta baixa presentación á licitación se debe fundamentalmente á situación concursal do anterior prestador de servicios con débedas por impago aos traballadores, como vostedes saben. Se esta situación non existira, de seguro que se houberan presentado máis empresas. Polo tanto, nós non advertimos a necesidade de envialo a ningún outro órgano, senón de adxudicar e que este traballo se poida levar a cabo o máis pronto posible. Con respecto ao que dice o señor Antonio, bueno, decir que os procesos de contratación todos sabemos que son longos, neste caso especialmente longo, e tanto os recursos como o nombramiento do comité de expertos o fixeron máis longo todavía. Xa digo, espero que neste pleno culminemos con esta adxudicación e non se prolongue todavía máis. E con respecto a que hai outros contratos con retraso, pois xa empezamos co de xardiñería, agora co de limpeza de edificios, nosa intención é continuar con todos os demais e cos medios que temos, o levado tempo de licitación, bueno, pois leva tempo contratar, pero estamos moi satisfeitos de sacar estes contratos, somos conscientes da necesidade de sacalos todos, pero non lle quepa duda de que continuaremos e os sacaremos todos. Moitas gracias. Algunha intervención? Sí, señor Chouciño. Imos ver, señor Marta Iglesias, é que parece que son longos porque vostede acaba de chegar. A culpa é de alguén que non estaba en esa bancada de aí enfrente. Pois non, ustedes levan gobernando non só en este mandato, que é o período que nos temos que ciñir principalmente, sino no anterior, e no anterior, e no anterior. Entonces, xa sabemos que vostedes nunca quixeron facer este traballo, por o motivo que fora, e temos recordado aquí múltiples veces como un concello como Carballo, Gobernado polo BNG, do mismo tamaño que Culleredo, cos mismo orzamento aproximadamente, máis ben menos, co mismo personal, pois vemos como en canto acaba un contrato licítase e que teñen todos os servicios licitados. Por tanto, vostedes siguen empeñados en presentar unha licitación pública como un acto extraordinario, cando é totalmente ordinario. É unha cousa rutineira que, se houbera unha planificación e unha intención política de telo ben, pois estaría funcionando como Dios manda e non como está funcionando ahora. A respecto das prácticas que estamos comentando da competencia, é que yo din no informe, nas conclusións, dinlle que unha das prácticas colutorias é que se presente unha sola empresa a un procedimento. É unha posible práctica colusoria. Por suposto que pode non selo, pero a priori, pois hai no que mirar con lupa cando pasa eso, verdad? Entonces, eso é o que, e ademais, as recomendacións que lles están facendo, que nos están facendo a todos, porque en realidade atáñennos tamén, hoxe, que participamos por primeira vez en este mandato, e por primeira vez, por segunda, en nos 10 anos que leva este concellero do BNG que lles fala, a segunda vez que participamos de un procedimento como este. Pois temos a obligación, cando nos toca, de tamén seguir as indicacións do Consello de Contas. Ben, e o que nos está dicindo é que se presente unha sola empresa é unha posible práctica, é un indicio dunha posible práctica colutoria, é dicir, de vulneración da competencia, e que, por tanto, hai un organismo que se encarga de ver si efectivamente o é ou non. E o que estamos presentando non é ningún invento, sino que é algo que está recollido, pero a vostedes non lle chegan dous informes do Consello das Contas no que lles están dicindo eso, senón que insisten en seguir polo mismo camiño. Pero que ademais fálame da mesa de contratación, como si fora algo totalmente caído do ceo, exento de todo. Pero que a mesa de contratación de Culleredo está en precario desde hai moito tempo. Mire, volvo a remitirme, en primeira persoa, este concelleiro ten participado no, si non recordo mal, no mandato anterior, e digo si non recordo mal porque igual me teño que remitir incluso ao anterior, eu creo que ao anterior, é dicir, período 2015-19, en donde efectivamente se aprobou unha mesa de contratación, está citada no expediente, non de cando se aprobou a mesa de contratación. Conformouse unha mesa de contratación, que tiña, por certo, os seus informes desfavorables en aquel momento, pero aprobouse igual esa constitución desa mesa. Pero é que o máis importante incluso a día de hoxe xa non é que tuvera informes desfavorables á constitución daquel momento, senón que fóronse reemplazando persoas que conformaban a mesa de contratación pois por xubilacións, polo motivo que fora. Entonces, a mesa de contratación a día de hoxe, se se me permite a expresión, non a conoce nin a nai que a pariu. Entonces, todas esas modificacións fixéronse por resolución de alcaldía. E a resolución de alcaldía, a alcaldía non é un órgano competente para modificar unha decisión plenaria, posto que unha decisión plenaria só pode modificarse con outra decisión plenaria, con outra resolución plenaria. Por tanto, tamén estaríamos incorrendo en que a mesa de contratación non estaría sendo válida, sería nula de pleno dereito, posto que son nulos de pleno dereito os actos emitidos por órganos incompetentes, como é o caso que acabamos de explicar. A alcaldía non é competente para modificar a mesa de contratación que creou o pleno, a mesa de contratación permanente que creou o pleno. E sendo nula a composición da mesa de contratación, serían nulos todos os seus actos derivados desa composición. Por tanto, é que ademais, desde o BNG parece que somos os únicos que nos estamos preocupando pola seguridade xurídica deste contrato, porque podería presentarse calquera empresa das afectadas e decir, oiga, é que isto é nulo de pleno dereito. Pero vostedes siguen empeñados en que non fan nada mal. E carai, creo que a vista quedou múltiples veces, verdad? Que vostedes infalibles non son, nin moito menos, bastante distante deso. Insistimos, a nosa proposta, e pedimos que se vote, é que se remita o expediente ao Consello da Competencia, ao Consello Galego de Competencia, para que se pronuncie e poida volver a pleno este expediente co informe. Do Consello Consultivo e así poidamos decidir con seguridade. E, por non decir, validen vostedes como poidan, vostedes saberán, o da mesa de contratación, que ao noso ver é nula de pleno dereito, polo que acabamos de explicar. Moitas grazas. Algunha intervención? Ben, nós creemos que por esta situación de excepcionalidade, moitas empresas non optaron a presentarse a este novo concurso, o cal era previsible dada a circunstancia que todos sabemos. Pero non podemos nestes momentos nin paralizar ni demorar máis a adxudicación. Polo tanto, a proposta do BNG de deixar o contrato sobre a mesa e levalo ao Tribunal de Competencia ou ao Consello ou ao Tribunal de Contas ou a donde vostede nos lo deriva, suporía, creemos que un grave prexuizo para os traballadores, sobre todo, e para os usuarios dos edificios públicos, que volveríamos a estar, pois, nunha situación moi similar á vivida. E neste momento consideramos que a responsabilidade institucional está por encima de todo. É o momento de garantizar canto antes unha nova adxudicación, que se restablezca a normalidade, que a limpeza, pois, recupere, pois, esos dereitos que todos queremos e que se supere esa situación de excepcionalidade. Estamos co tempo moi limitado e nós, lóxicamente, nos oporemos a esa proposta do BNG. Pero procedemos á votación da proposta que vostede enmenda nesta proposta. Literalmente, el secretario non sei se ten claro para... Sí. Pois procedemos á votación da emenda que presenta o BNG. Votos a favor da proposta de enmendar do BNG. Votos en contra. Abstencións. Queda desestimada a proposta do BNG. Procedemos á votación do punto tal e como está declarado na orde do día, que lemos literalmente. Expediente 141838 5E, Servicio de Limpeza de Edificios, Dependencias Municipais e Colexios Públicos, adxudicación. Votos a favor da adxudicación. Votos en contra. Abstencións. Se aproba cos votos a favor do Grupo Popular, do Grupo de Goberno, do Grupo Socialista, abstención de Alternativa dos Veciños e voto en contra do BNG. Punto número 5, expediente de crédito extraordinario para cumprimento da sentencia ditada o 13/11/2023 do Xuzgado do Contencioso Administrativo número 2 da Coruña, recurso interposto por Lat Company, 2020 SL. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Moitas gracias. Traemos a pleno a proposta de aprobación inicial dun expediente de crédito extraordinario por importe de 1.301.491,51 euros a financiar íntegramente con remanente de tesourería para dar cumprimento á resolución xudicial ratificada en apelación polo Tribunal Supremo, en virtude da cal o Concello debe indemnizar ao propietario, Land Company neste caso, polo valor dos terreos cedidos como consecuencia da resolución por incumprimento da Administración da obriga recollida no convenio urbanístico suscrito entre o Concello de Culleredo e Curto Promotores Inmobiliarios no ano 2003, por medio da cal o Concello adquiriu Villa Melania, para que me entendan. No expediente figura o informe de inexistencia de crédito do orzamento en vigor, o informe proposta de aprobación dun crédito extraordinario e o informe de control financieiro e de avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria emitidos pola intervención municipal. E tendo en conta que para o cumprimento da mencionada resolución xudicial na que se determinan obrigas a cargo do Concello non hai crédito dispoñible no orzamento en vigor, para o seu pagamento é necesario a dotación dun crédito extraordinario. Polo que, tendo en conta que da liquidación do orzamento do 2024 se deriva a existencia dun remanente de tesourería para gastos xerais suficientes para financiar a modificación do orzamento en vigor, procede someter á aprobación do Pleno unha proposta de modificación de crédito financiada con remanente de tesourería para o que contamos co seu apoio. Moitas gracias. Ben, algunha intervención? Señor Chouciño. Ben, moitas grazas. Imos ver, como nos acaban de explicar, efectivamente, o Concello de Culleredo foi condenado en sentencia judicial a pagar. Pois ese millón, casi 300.000 euros, por un convenio urbanístico non cumplido. Non é a primeira vez que sucede isto en Culleredo. Recordamos así o caso máis famoso da parcela para o Colexio Río do Burgo, non? En donde acabamos pagando 1,5 millóns por 3.000 metros de zona verde, que ao final nin siquiera se utilizaron, e que tamén iban da mesma corda, é dicir, un convenio urbanístico en donde pois alguén decidiu en seu momento que si ti nos das este terreno, nos dámosche cando se aprobe o PXOM de Culleredo, que vai ser enseguida, pois unha parcela con un montón de edificabilidade, non? Edificabilidades que, por certo, nunca se evaluaba, nunca se valoraba, nunca había un informe económico, nunca había un informe xurídico, eran algo así, pois de tipo a min, non? Eso gustaríanos saber, o primeiro de todo, señor Marta Iglesias, vostede que é a responsable tanto da área de urbanismo como de patrimonio, como de facenda, cantos convenios deste tipo lle quedan pendentes a Culleredo, porque de cada a pouco imos sabendo de unha destas. E desde logo, cando o BNG tivo acceso no corto alcance que puidemos darlle á revisión de tantos e tantos expedientes, pois vimos que había moitísimos nas mismas condicións, e tennos chegado, como ten chegado creo que a todos os componentes desta corporación, de xente que está dicindo que pasa co meu convenio. E máis, o BNG ten feito proposta de que ese plan xeral de ordenación urbana, perdón, de ordenación municipal, que está pendente desde nada menos que 2013, hai 12 anos, o BNG ten proposto que polo menos se contesten aquelas alegacións que fixo a xente en base a este tipo de convenios e que son desfavorables. É dicir, que non se lle vai a admitir o convenio, porque sería ben que a xente tuvera coñecemento de como vai o seu, non? Porque, insisto en que eran grandes lotes de carpetas con cada unha co seu convenio. Insisto en que imos sabendo a cada pouco de un. Hoxe toca este, o de Vila Melania, en donde tamén se lle va a ofrecer, íbase a consolidar pois moitísima edificabilidade, e, por tanto, a persona que entregou esa parcela, pois decía que aquelo lle interesaba, como non. E como non se cumpliu ese convenio, denuncia por vía xudicial e acaban dando razón e temos que pagar 1.300.000 euros. Ben, e agora ven a segunda parte, é dicir, a primeira parte é que vostedes non foron capaces, nin teñen ningunha intención, polo que se ve, de sacar adiante un plan xeral de ordenación municipal. E, por tanto, seguirán caendo cousas como esta, porque mentras non saquemos un plan xeral de ordenación municipal adiante, pois non hai maneira de cumplir este tipo de convenios. Pero agora ven a segunda parte, que é que como queren financiar este 1.300.000 euros, é 1.300.000 euros, dénse conta o importe que é. Culleredo destina a investimentos cada ano na media de 3 millóns de euros. É dicir, aquilo que destinamos realmente non a pagar a luz, e os funcionarios, a sardiñería, e todo isto, non, o que dedicamos a investimentos, é dicir, a arreglar as carreteras, a mellorar os edificios públicos, etcétera, ou a construir uns novos, pois anda anualmente sobre 3 millóns de euros. Pois acábanos de caer unha sentencia que temos que pagar 1.300.000 euros. Imagínese a mengua que eso supón para Culleredo. Pois resulta que o lóxico sería que dispuséramos de un orzamento no que recoller isto, pero que igual xa se nos vai olvidando a moitos, que é que Culleredo en este momento ten prorrogado o orzamento, estamos en 2025, non o de 2024, o de 2023. É que nin o presentaron. O señor Riobó vai por aí dicindo a xente que loca non me aprueba os orzamentos pero que non presentou un orzamento nunca, nin en 2024, nin en 2025, nin o vai presentar polo que se ve, non? Deberían xa en setembro ter aquelo presentado para 2026. Porque parece que viven moi cómodos así, con un orzamento prorrogado, aínda que eso non se axuste a unha planificación e así vai todo, non? E principalmente porque, oiga, si vostedes prepararon un orzamento para 2024 E para 2025, ou polo menos para un dos dous exercicios, poderían ter previsto cubrir este gasto. Pero é que prefiren que non. E agora veñen pedindo un modificativo de crédito para que o financemos con remanente, por decirlo dunha forma que se entenda, cos aforros que ten Culleredo no banco. Botamos man dos aforros, que eses non se notan, xa están aí, e que o paguemos cos aforros. Mire, señora Marta Iglesias, vostede hai un ano foi reprobada por este pleno municipal. Por cousas como esta e moitas máis. Por cuestións relativas a todas as súas áreas. Acabamos de facer un pequeno repaso de cuestións das súas áreas tamén que tocan a este expediente. Vostede en aquel momento reíase como si fora inexpugnable. Éralle igual que a reprobáramos. Non lle importa. Ao fin e ao cabo, no seu partido debe ser unha medalla ao mérito ou algo así, que se reprobe a unha persona. Pero, desde logo, de ningunha forma vamos proceder a aprobar un modificativo de crédito, é dicir, arreglar unha situación puntual por non ter vostedes arreglado os casos xerais que son o orzamento de 2024 e 2025, mentras vostede non presente a dimisión, ou mentras non cese o seu alcalde. Iso queda da súa man. Desde logo, o BNG non vai estar polo labor de arreglar puntualmente o orzamento para pagar os seus pufos. Así de claro lle decimos. E insistimos en volver pedirlle a dimisión. Moitas grazas. Moi ben. Izaskun. Gracias. <clears throat> Bueno, visto lo visto, hoy no venimos aquí a hacer política suave. Lo que traen a este pleno es directamente una vergüenza. Vamos a pagar, como decía el compañero del bloque, 1,3 millones de euros, 1,3 millones de euros a una promotora porque este concello incumplió un convenio urbanístico firmado en el 2003, así sin rodeos. Y, como decía mi compañero, no siendo el único, ya hemos pagado 1,5 millones por otro incumplimiento con Ría do Burgo y 50.000 euros por un incumplimiento donde está este edificio municipal. O sea que esto se ve que no es un error técnico, es la consecuencia directa de su manera de gobernar, sin planificación, sin PXOM, sin presupuestos y sin asumir nunca ninguna responsabilidad. Porque la pregunta es clara. ¿Dónde estaba usted, señor Riobó, o dónde estaba usted, Marta Iglesias, todos estos años? Lleva 8 años como alcalde y de concejales de gobierno, no sé, más de 20 puede ser. Pero desde luego no estaban gestionando. Mientras pasan todos estos años sin plan general, sin presupuestos y sin rumbo, ustedes estaban más preocupados por las fotos y por las redes sociales que en resolver los problemas de Culleredo. Y ahora esta sentencia no es solo consecuencia de un convenio del pasado. Es la factura de más de una década sin plan general, sin modelo de municipio, con un urbanismo bloqueado y a salta de mata. Y encima sin presupuestos, porque llevamos desde el 2023 con presupuestos prorrogados, lo que provoca, como señala el informe del interventor, que no haya crédito disponible para afrontar este gasto, porque si ustedes hubieran presentado presupuestos en el 2024, hubieran previsto este gasto y ahora no tendríamos que estar aquí debatiendo si se puede o no se puede aprobar un crédito extraordinario. Por eso traen este expediente de crédito extraordinario, porque no hay otra forma de pagar esta sentencia. El propio interventor lo deja claro en su informe. Este modificativo supón un aumento da necesidade de financiamiento de 1.301.491 euros. O orzamento de 2025 tras esta modificación non cumpriría co obxectivo de estabilidade orzamentaria. E añade outro dato gravísimo, o Concello segue sin cumprir o período medio de pago a proveedores, con causas estructurales como falta de control interno, abuso de contratos menores e ausencia de planificación. El otro informe de control financiero también lo confirma. El otro informe emitido por el interventor accidental deja claro que este gasto no puede demorarse más, que no hay crédito suficiente ni alternativa más allá del remanente de tesorería y el expediente se tramita porque el Concello ha llegado a este punto sin herramientas preventivas. Se trata literalmente de una modificación extraordinaria para tapar un agujero provocado por la inacción. ¿Y cuántos agujeros más vendrán? Porque esto no es un caso aislado. Desde el Partido Popular de Culleredo solicitamos en el 2023 todos los convenios urbanísticos firmados antes de la Ley 2/2016, como el que prometía suelos para el Paseo del Burgo, la Avenida Juan Carlos I o el Trave. ¿Y qué nos contestaron? Que no constan. Ustedes han mentido a sabiendas de que nos estaban engañando, y eso es muy grave. La pregunta se la hice en abril y la sentencia es de noviembre del 2023 y ahora, casualmente, las indemnizaciones sí constan. Entonces, ¿nos pueden decir cuántas indemnizaciones más están por venir? Y digan la verdad, señor alcalde, señora Marta Iglesias. ¿Van a esperar a la siguiente sentencia para improvisar otro crédito extraordinario? ¿Y esto quién lo paga? Porque esto no lo paga el gobierno local, esto lo pagamos los vecinos. Lo pagan los vecinos que siguen esperando a que se asfalten sus calles. Lo pagan las familias de Culleredo que cada vez disponen de menos servicios de un concello que está agotado. Lo pagan los jóvenes sin oportunidades en su propio municipio, sin locales ni actividades de ocio. Lo pagan las asociaciones, las entidades sociales, las AMPAs, que ven año tras año incumplimientos en sus subvenciones. Y lo más indignante, aquí nadie asume responsabilidades políticas, nadie da explicaciones. Por todo esto, desde el Partido Popular de Culleredo decimos basta de excusas, basta de parches y basta de gobernar a salta de mato. Exigimos responsabilidades políticas por esta indemnización millonaria, retomar en serio la tramitación del PXOM, porque Culleredo no puede seguir estancado, que se convoque la Comisión Especial del Plan General, que desde que usted es alcalde, desde hace 8 años, no se ha convocado ni una vez, y diga la verdad, si hay o no hay más casos como este, y se traiga una relación de los convenios urbanísticos firmados antes de la citada ley, porque hoy no solo estamos aprobando una modificación presupuestaria, hoy estamos firmando la factura de un modelo de gobierno agotado y sin proyecto. Y esta factura, una vez más, la pagan los vecinos de Culleredo. Pero miren, el Partido Popular no va a bloquear el pago, no vamos a ser cómplices del incumplimiento de una resolución judicial, pero tampoco aplaudiremos que el Gobierno local use un modificativo de 1,3 millones del ahorro de los vecinos sin asumir ningún error. Por lo que desde el Partido Popular vinculamos nuestra abstención a la propuesta que estamos debatiendo, exigiendo la dimisión de la concejala o el cese por parte del alcalde, asumiendo que este nuevo pago millonario no es una herencia ni una sorpresa, es la consecuencia directa de la parálisis política y la falta de gestión de quien tenía la obligación de impulsar el planeamiento urbanístico del Concello. El PXOM sigue bloqueado, sin avances, a pesar de acuerdos plenarios unánimes que instaban a convocar la comisión especial y, mientras tanto, los vecinos asumen con sus impuestos las consecuencias de esa dejadez. Resulta inaceptable que el Concello tenga que indemnizar a una empresa privada por no haber cumplido su propia palabra ni sus obligaciones legales. Por eso pedimos responsabilidades políticas inmediata. O dimite o se cesa. También exigimos la convocatoria de la Comisión Especial del Plan General y que se nos dé cuenta de todos los convenios urbanísticos firmados antes de esta ley y que puedan generar responsabilidades económicas futuras. Queremos luz y taquígrafos. Queremos ver las cláusulas, los compromisos, los incumplimientos y las consecuencias. Gracias. Bien, esta es una cuestión que viene derivada del año 2023, perdón, del 2003. Se agotaron todas las vías y posibilidades para poder ejercer una negociación con la Company y ello derivó que acabara el tema judicializado. La indemnización que pedía Land Company era de cerca de 5 millones de euros por Villa Melania y la tasación que hizo el perito era la propia que consideraba el Concello que era lo justo para pagar. Independientemente de todo lo que está relacionado con el plan general y que usted detalla, usted me preguntaba dónde estaba yo en el 2003, desde luego en política no, y en el gobierno menos, hasta el 2013, y por mi parte no creo que este sea el motivo para cesar a nadie, y la dimisión, yo creo que es una cuestión personal de cada concejal, y eso es una cuestión que yo creo que tampoco se va a dar. Es un tema judicializado, un tema que tenemos que cumplir, que hay que abonar una cuestión que es Villa Melania, es un bien que forma parte del patrimonio del ayuntamiento, Que por ese convenio urbanístico del 2003 no se pudo cumplir y hay que proceder a la indemnización de un suelo que posiblemente pues, tenga ese valor de 1,4 millones y posiblemente pues, a futuro pues, pueda valer lo que valga, pero lo que más vale es que está siendo utilizado como un bien público por todos los vecinos y vecinas de Culleredo, como ya además hemos manifestado en este pleno, porque esta no es la primera vez que viene a este pleno, creo. En cualquier caso, eso es lo que nosotros les planteamos, un tema de exigencia del Tribunal Supremo, Tribunal Superior, creo que está por un recurso que presentó Land Company que ratificaba lo que decía el Concello de Culleredo, y vamos a atender a esas solicitudes. Procedemos a la votación. Votos a favor de la propuesta. Votos en contra. Abstenciones. Pues queda rechazado por los votos en contra del Partido Popular y de BNG, votos favorables del Partido Socialista y abstención de Alternativa dos Veciños. Parte de control, punto número 6, dación de conta das resolucións de alcaldía e concellerías delegadas, dación de conta da liquidación do orzamento, punto número 8, moción do grupo BNG sobre a declaración de lesividade da resolución número 1111 de devolución do aval da obra de humanización de Vilaboa. Ten a palabra, non sei se o señor Chouciño, sí. Ben, primeiro decir que no pleno anterior fixemos un rogo no que démoslle forma de recurso, de reposición, para que non se devolvera o aval á empresa Ian Rumbo, que era a empresa que se resultou adxudicataria e a que executou a reforma da Avenida de Vilaboa. Un contrato de cerca dun millón de euros. Polo que, como calquera empresa que se presenta a unha licitación pública, ten que presentar un aval para responder de que o executa ben e de que ofrece unha garantía. Esa garantía dura un ano. Aquel rogo, polo que se ve, non se atendiu, polo que se nos dixo nas comisións informativas, é dicir, que non se procediu a paralizalo, a facelo de oficio por parte do alcalde, que despois do aviso pois xa podería telo feito. A pesar de eso, nós dábamos de forma de recurso de oposición, aínda que fora de forma verbal, constou en unha está na acta, recollida polo secretario municipal, o fedatario público. Entonces o que decidimos facer foi presentar esta proposta para declarar a lesividade, é dicir, que é malo para Culleredo, devolverlle a garantía a esa empresa que non está cumplindo con Culleredo, pero que non é unha opinión subxetiva, é que, insistimos, o señor Carlos Liñares, concelleiro de Obras de Medio Ambiente, recoñecío que despois de varios meses que a nosa compañera Beatriz Pérez reclamara que os semáforos de Vilaboa non funcionaban, pois que tiñamos razón. Por tanto, eso está en acta. Por tanto, é un feito obxectivo. O máximo responsable da área di que efectivamente non están funcionando os semáforos. Por tanto, o contrato non está, non se pode devolver a garantía á volta dun ano porque o contrato non se executou correctamente. Entonces, que os arreglen, empezaríase de novo o plazo. Pero parece ser que vostedes, unha vez máis, como acabamos de ver en outros casos, pois están máis polo labor dos intereses das empresas que polos intereses municipais. Como no BNG estamos moi interesados sempre nos intereses municipais, nos intereses da xente, dos veciños, do erario público, presentamos entonces esta proposta que paso a expoñer. Con motivo do pasado pleno ordinario tuvemos coñecemento da resolución 1111 do 30 de maio, resolución da devolución do aval da humanización da avenida de Vilaboa, polo que se acorda declarar a extinción da obriga garantía a aprobar a cancelación dos avais rexistrados con números de operación número tal e tal, constituídos ante este Concello por importe de 31.000 euros cada un, Deles, é dicir, 62.000 en total, en concepto de garantía definitiva e complementaria do contrato, humanización en Avenida de Vilaboa. En consecuencia, comunicar este acordo á Tesorería Municipal aos efectos oportunos. Eso era o que decía a resolución da alcaldía. Como xa expusemos no apartado de rogos e preguntas do pasado pleno de xuño de 2025, non pode devolverse este aval, posto que o BNG, por medio da compañeira Beatriz Pérez, ten reclamado en varios dos últimos plenos, nas comisións informativas e nos plenos, que as obras de humanización da Avenida Vilaboa teñen múltiples deficiencias que habería que ter requerido en período de garantía, e que parece que ou non se requeriu ou que o requerimento non tuvo o efecto demandado. A proba principal está en que o concelleiro da área de Medio Ambiente, señor Carlos Liñares, recoñecía en comisión informativa de Presidencia ordinaria do mes de xuño, tal como se pode ler na acta que nos remiten para aprobación deste mes, rogos e preguntas, bueno, non vou ler a textualidade, recoñecía que efectivamente non funcionaba. Si vamos ao final, di que lle deron aviso a Lubisa e que confirman que o outro día eran as 8:30 da tarde e os semáforos estaban apagados. Van a ver se o problema é do equipo, deste novo que non deron regulado, ben, ou ten que ver co iluminado público que están en iso. Salta avisa logo que o informe que cita a resolución e que indica a dirección de obra foi asumida por este técnico municipal quen certificou a execución dos traballos. O día 15/5, este técnico municipal en activo emite informe favorable á devolución da garantía definitiva. Como digo, salta a vista o contido deste informe que se contradí co que decía o concelleiro. Non se corresponde coa realidade, posto que contradí o que o propio concelleiro reconoceu no órgano colexiado e que queda recollido na acta. Devolver un importe de 60.000 euros a unha empresa executora dun contrato que non o fixo ben, estando recoñecido pola máxima autoridade da área o concelleiro de Medio Ambiente e Obras, estando avisado o señor alcalde no pasado pleno por este voceiro do BNG no turno de rogos e preguntas, ao que o señor alcalde respondeu que o revisarían, constituiría unha infracción do ordenamento xurídico e mesmo unha desviación de poder por ignorar os intereses públicos municipais. É polo anterior que, ao noso entender, o acto é anulable en base ao artigo 48 da Lei 39 de 2015 e, por tanto, procede a declaración de lesividade recollida no artigo 107 da mesma lei, o que supón que a competencia da declaración de lesividade corresponde ao pleno municipal. Asimismo, procede a suspensión do procedimento en tanto non haxa resposta a este recurso, posto que ha de devolverse agora as fianzas que non esquezamos que son para responder da garantía de execución da obra e sería moi difícil reparación esta perda patrimonial para o Concello de Culleredo. Hai que ter en conta, ademais, que como a propia resolución menciona, esta adxudicación tivo unha situación polo que a empresa adxudicataria incorría en oferta anormalmente baixa, e que hai que traer aquí porque está de actualidade pola mención deste tipo de situacións no recentemente publicado segundo informe único de comunicacións, fiscalización de comunicacións recibidas no exercicio 22 e 23 con data límite do 39 do Consello de Contas. Volvemos a citar o informe do Consello de Contas. Estamos volvendo a decir que das advertencias que fai o Consello de Contas, o Consello de Contas parece que vostedes volven a obvialas. Di, ofertas anormalmente baixas, porque en condicións normais de competencia semella que unha diferencia pequena invitaría a presentar unha xustificación completa para tentar resultar adxudicatario, no caso de que a mellor oferta non puidase xustificar a temeridade. Tal e como indica na resolución de adxudicación, a empresa non explica satisfactoriamente o baixo nivel dos precios propostos e, polo tanto, a súa oferta non pode ser cumplida como consecuencia de inclusión de valores anormais. Ben, esta é a observación que facía o Consello de Contas sobre este tipo de contratos que van con baixas temerarias e que resultan adxudicados a empresas nos que parece que despois pasan este tipo de cousas. Decía tamén o Consello de Contas, polo anterior, o expediente analizado cumpre varios dos parámetros que na contratación pública poden levar a súa consideración como bandeiras vermellas ou indicios para a súa consideración como riscos no ámbito da contratación pública. Relata varias, resalto unha documentación xustificativa das prestacións realizadas xenérica, incoherente ou errónea. Sigo. E tendo en conta que o Goberno municipal non aportou documentación ao Consello de Contas, tal como se menciona no segundo informe citado, acerca do cumprimento das recomendacións feitas no primeiro informe de Marras, pois, vou atallando porque vexo que se fai un pouco largo. Debemos extremar a precaución de que se estea a admitir a unha empresa que se fixo unha baixada normalmente baixa cando que agora aforre custos con o incumprimento de obrigas estipuladas nos pregos de contratación. Así que, así o aconsellan os seus informes, nos seus informes do Consello de Contas. Ben, por tanto, decíaseme que tiñamos que cambiar a parte resolutiva, non hai ningún problema pola nosa parte, e, a pesar dos catro puntos que decíamos, deixámolos en un solo que nos suxeriu o señor secretario para dar coa súa asesoría a tramitación correcta, que é incoar expediente para a declaración de lesividade da resolución 1111 de 2025. Penso que queda perfectamente xustificada a solicitude do seu voto favorable, porque temos que vixilar polos intereses da Facenda e do erario público e dos impostos que pagamos todos os cullerdenses. Moitas grazas. Gracias, señor Chouciño. Algunha intervención? Sí. Gracias, señor alcalde. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular compartimos la preocupación expresada por el BNG en esta moción. De hecho, llevamos tiempo advirtiendo que la necesidad de reforzar el control y el seguimiento de las obras públicas que se ejecutan en nuestro municipio. Y en este caso concreto creemos que no se puede proceder a la devolución de los avales a la empresa responsable de las obras de humanización de la avenida Vilaboa, que recordemos suman más de 62.000 euros, mientras que existen deficiencias evidentes reconocidas por la propia Concejalía de Obras. Ahí están los semáforos, también siguen sin funcionar los pasos luminosos de peatones desde el tercer mes que se han colocado las losetas rotas desde el minuto 1, y en esto no lo decimos nosotros, sino lo dicen también los vecinos que llevan tiempo denunciando estas deficiencias. Lo que realmente también es difícil de entender, que con todos estos problemas sobre la mesa el alcalde haya firmado con tanta rapidez una resolución para devolver los avales a esta empresa, mientras que en este mismo Culleredo, que se supone que él gobierna, cuyos intereses dice defender, hay vecinos que llevan años esperando que se les devuelvan los suyos, avales urbanísticos retenidos sin justificación desde el 2018. Para ellos no hay resoluciones exprés, ni firmas urgentes, para ellos todos son largas. Por todo esto, reiteramos nuestro voto favorable a la moción del BNG e instamos al Gobierno municipal a dejar de mirar a otro lado y actuar con la misma diligencia y agilidad para devolver los avales a los vecinos de Culleredo, que a día de hoy siguen esperando una respuesta. No puede haber empresas de primera y vecinos de segunda en Culleredo. Muchas gracias. Gracias. Concelleira de Facenda. Ah, disculpa. Vexo que en algo se poñen de acordo, pero bueno. Non creo que sexa precisamente en defensa dos intereses dos veciños de Culleredo, como demostraron nas anteriores puntos. Pero bueno, en este punto concreto non me extraña que non se fíen dos técnicos municipais, como tampouco se fían das mesas de contratación que consideran nulas de pleno dereito cando están legalmente nombradas. Vostedes non se fían de nadie, nin queren facer nada polos intereses dos veciños, simplemente o que queren é pura demagoxia. Mire vostede, a devolución dos avais faise con base nos informes favorables á devolución emitidos polos técnicos municipais e coas certificacións dos traballos realizados. Con posterioridade, é certo que pode xurdir averías, pódese estropear un semáforo ou calquera outra cousa, pero estando en período de garantías, o que ten que facer a concesionaria, a contratista en este caso, é reparalas, que é o que está a facer. Non hai ningún motivo para non devolver o aval con todos os informes favorables, polo que nós, desde logo, non podemos apoiar a súa moción. Estaríamos, cada vez que unha obra se remata e temos todos os informes técnicos favorables, pois cuestionando hasta o último punto a ver si hai algo que non se cumpliu. Para eso, xa lle digo, existen as garantías e esas garantías están para cumplir esos desperfectos. Non podemos apoiar esta moción. Gracias. Señor Chouciño. Moitas gracias. Señor Marta Iglesias, vostede volve ao rego permanentemente. Di que non nos fiamos dos técnicos, que hai certificacións dos traballos, e informes técnicos que din que todo está ben. Entonces, como decía Woody Allen, a quen vas creer? Aos teus propios ollos ou a min? Era boa a frase, verdad? Pois a señora Marta Iglesias pídenos que creamos a ela e non aos nosos propios ollos. Pero é que nin siquiera aos nosos propios ollos. É que lle estamos dicindo, e consta en acta, que o señor Carlos Liñares, responsable da área de Obras e Medio Ambiente, recoñeceu que efectivamente, despois de meses insistindo, quer dicir, non é que se fundira unha bombilla, é que despois de meses insistindo en que os semáforos funcionan mal, chegou un momento en que reconoce que é certo, que funcionan mal. A maiores hai outras deficiencias. O concelleiro do Partido Popular acaba de facer relación a unha serie de baldosas, etc. Por tanto, oiga, pois eu non sei se o traballo técnico está incompleto, si se fixo sin unha revisión a fondo das cuestións que se denuncian. É dicir, oiga, que a avenida de Vilaboa é moi larga. Este técnico foi á parte de arriba e isto resulta que pasa na parte de abaixo. Pero é que, ademais, para iso estamos todos aquí, para botar unha man. Que problema hai en que lle botemos unha man ao técnico en que é posible que se equivoque? Como lle dicía outro día, nin o Papa é infalible. Pois supoño que o técnico tampouco, non? Entonces, o que non entendemos é que vostedes utilicen informes técnicos que poden equivocarse, vale? Calquera, quen non, a ver, que levante a man dos que está aquí, quen non se equivocou algunha vez no seu traballo. Eu non lle vexo levantar a man a ninguén, vale? Bueno, pois se alguén se equivoca, rectifícase e xa está. Entonces non entendemos a que se debe utilizar eses informes que aparentemente están equivocados como un parapeto. E iso só pode ser por ter unha intencionalidade, que é que vostedes, claro, é que no, volvemos ao informe do Consello de Contas, que fala de que vostedes reparten a licitación pública, tanto a licitación como a dos contratos menores entre dúas empresas, unha delas é Ian Rumbo, e Ian Rumbo é que leva esta obra. Entonces, de ningunha forma se lle pode reter, parece, unha garantía para responder do que non está ben feito. Entonces, utilizan de parapeto un informe de que as cousas están ben. Contra vento e marea, contra a realidade. Insisto, a quen vas creer, aos meus ollos ou a ti, non? Entonces, non se entende, a non ser que vostedes, oiga, dean algunha outra explicación ou non a queiran dar a respecto de que a que se debe esa defensa numantina de desprenderse de 60.000 euros cando non debería facerse. Ese é o rigor que vostedes teñen cos cartos públicos. Ese é o rigor que teñen cos cartos públicos. E, desde logo, no BNG non compartimos. Vámoslle dicir máis. Vostedes teñen insistido, o señor alcalde, aínda hai pouco me avisaba alguén que na radio estaba laiando porque nunha entrevista, porque xa lle dixemos ao BNG que se metera no goberno e tal. Para qué? Para isto. Vostedes querían o BNG no goberno para axudar a este tipo de políticas. Non, ese foi o motivo polo que de ningunha forma, cando o BNG está gobernando co PSOE en tantos sitios, en Culleredo é imposible. Dixémosllo mil veces. E propusémoslle cambiar de políticas. E non quixeron, dixeron que de ningunha forma as súas políticas son as millores, son unha maravilla. O que necesitan é un xerente, porque efectivamente de xerente andan faltos. Entonces querían un xerente para que botara unha man a currar donde non ninguén traballa, non? E que vostedes pois seguiran con este tipo de conductas. E o BNG nunca vai estar para ser o xerente das súas políticas, de ningunha forma. Moitas grazas. O BNG reclama o voto favorable para esta proposta. Moitas grazas. E agradece a anticipación do Partido Popular a este respecto. Bueno, creo que quedou perfectamente argumentado por cada un dos grupos o sentido do seu voto e a argumentación. Polo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta do BNG. Votos en contra. Abstencións. Pois se aproba a proposta do BNG cos votos a favor do Grupo Popular, do Grupo Nacionalista, abstención de Alternativa dos Veciños e o voto en contra do Grupo Socialista. Asuntos de urxencia. Pois temos un asunto de urxencia. Vamos a dar conta ao Pleno da proposta da Alcaldía de data 29/7/2025 sobre a aprobación do expediente de cambio de usos urbanísticos dotacionais das parcelas municipais da Cros, no Burgo, e rectificación puntual do inventario municipal de bens nesas parcelas para a súa actualización, expediente para a implantación do Centro de Excelencia para a Competitividade Económica Circular da Fundación Cetín nos terreos municipais da Cros, xustificando a urxencia da mesma na necesidade de aprobar esta actuación que xa debateuse en pleno o ano pasado e agora incorpora os informes xurídicos solicitados á Deputación da Coruña e á Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta sobre determinadas cuestións e unha memoria xustificativa. Ademais, esta aprobación deste punto serviría pois para calquera outra opción de carácter público que se quixera facer nas propias naves, si de unha vez se traiga a proposta a este pleno e fora desestimada polos señores concelleiros e concelleiras, pois se quixera optar por calquera outra alternativa. Tamén a urxencia se deriva que para poder solicitar a subvención en caso de que o CETIM fora adxudicatario dos terreos municipais da Cros, pois estaría xa o plazo aberto para poder optar a unha cantidade determinada económica para acometer as obras e para facilitar que poidera concurrir dentro dese plazo. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Pois, aprobado favorablemente a urxencia, ten a palabra a concelleira de Facenda e Urbanismo. Moitas gracias, señor alcalde. Traemos novamente a pleno a proposta rexeitada en febreiro de 2024, incorporando ao expediente, ante as dúbidas que se suscitaron neste pleno, un informe que pedimos á Asesoría Xurídica da Diputación Provincial, un informe da Xunta Consultiva en materia de ordenación do territorio e urbanismo e unha memoria informativa e xustificativa cos planos do cambio de uso dotacional, tamén un informe do técnico municipal, do noso arquitecto, de verificación desa documentación técnica. Todos estos informes confirman a validez xurídica da proposta que xa se trouxo anteriormente. A proposta consiste, así moi resumidamente, en aprobar desde o punto de vista urbanístico, en aprobar o cambio dos usos urbanísticos dotacionais de dúas parcelas municipais no ámbito da Cros, definidos no planeamento vixente. Antes estaba previsto, bueno, actualmente, soamente un uso docente e un uso comercial, para amplialos conforme aos informes que constan no expediente. Os novos usos serían social cultural, administrativo institucional, educativo, deportivo e dotacional múltiple, mantendo o carácter dotacional público de ambas parcelas. E desde o punto de vista patrimonial, rectificar puntualmente o inventario de bens para actualizar e unificar os datos das fichas das dúas parcelas conforme aos novos usos urbanísticos dotacionais asignados ao carácter demanial de ambas parcelas e incorporar tamén os requerimentos de información da legislación patrimonial e do catastro inmobiliario de aplicación. E logo realizar as publicacións nos boletíns, taboleiros de anuncios e dar traslado ás administracións autonómicas e estatal e aos servicios públicos municipales de urbanismo e de patrimonio. Solicitamos o seu apoio. Moitas gracias. Algunha intervención? Sí, señor Souciño. Moitas grazas. Ben, o primeiro de todo é xustificar o noso voto en contra da urxencia. É porque as formas moitas veces definen o fondo. En este caso, non? Este caso, este tema para nada é urxente. É máis, é inexplicable que se estea tratando como urxente unha cuestión deste calado. Por eso mismo digo das formas e o fondo. É dicir, cando tratamos unha cuestión tan importante, tan trascendente, de forma urxente, co informe este que nos deron hai un par de días, que dis que xa resolve todo e despois falaremos deso, non? Pois sabemos que as formas condicionan o fondo. Vostedes queren sacar isto como sea adiante e xa o dixeron. Non é urxente porque é un tema que foi rexeitado hai un ano, no que todos os grupos de oposición argumentamos sobradamente para xustificar o rexeitamento e non ten sentido que agora o vaiamos tratar de urxencia nun pleno o 31 do mes de xullo en pleno verán, cando se acaba de aprobar adiar o pleno de agosto para setembro. Aquí a única urxencia que hai é a do señor Riobóo e o seu goberno, A saber con que intereses totalmente alleos ao interese público, por agasallar os mellores terreos públicos de Culleredo a unha fundación privada que, como vostedes din, exerce unha actividade privada. Di na consulta que lle remiten á Xunta. Andan como tolos pedindo informes aquí e acolá para volver presentar absolutamente o mesmo, pero con outros adornos. Moita presa para modificar o inventario para darlle forma ao agasallo da Cros, pero esquecendo actualizar a totalidade do inventario malia as múltiples iniciativas que ten presentado o BNG ao respecto, tanto neste mandato como en anteriores. Pero tamén malia as advertencias da Secretaría Municipal de que o inventario estaba desfasado e de que o había que actualizar. Pero é que isto ten plasmacións concretas. Teñen vostede posto excusas para non actualizar a rúa Miguesas ou para non conceder, para non reparala, porque resulta que había un problema co inventario. Esa xente agora ve con asombro como para os grandes intereses sí que hai traballo, persoal e todo tipo de recursos. Para aquelo non o sabía. O propio arquitecto municipal tennos dito que hai licencias en varios lugares que non se poden tramitar por rúas que non están correctamente inventariadas. Hai pouco estivemos en Vilaboa e os veciños foron ensinarnos a rúa que pasa detrás da igrexa da Laxe, onde hai veciños que pensan en trasladarse porque unha cadeira de rodas, un caso real, non pode transitar por alí. E tamén parece ser que é un problema de inventario. O aparcadoiro da Costa da Lonxa, que moitos chaman do Raso, tampouco queren inventarialo a pesar de que hai unha sentenza que di que aquel terreno é, na súa case integridade, municipal. O muiño da Fonte da Balsa, no que tamén temos outra sentenza, no que houbo que pagar 60.000 euros, no que non quedaba claro se unha vez pagado, pois era municipal ou non. Os dereitos sobre os bens municipais do centro loxístico, e así unha longa lista que poderíamos estar dicindo ata mañán. Para iso non hai urxencia, pero hai urxencia para facer as tramitacións necesarias para agasallarlle a unha fundación privada os mellores terreos públicos municipais de Culleredo. Entonces, indo ao detalle, ustedes traen como que ahora xa temos un informe que nos di que xa está todo, verdad? Un informe da Xunta. E o que lle di ese informe, hasta tres veces, vamos ler primeiro a pregunta que lles fan, non? Ustedes, por certo, en perfecto castellano, debe ser que pensaron que isto iba dirixido a un organismo da Junta de Castilla e León. E di, la viabilidad, consúltanlle la viabilidad de subsumir el suelo urbanístico derivado de la actividad económica del CETIN, el traslado de su sede y el desarrollo de proyectos de economía circular dentro de las parcelas dotacionales públicas que conforman el sistema de equipamientos de la CROSS. En caso de ser posible uso derivado que se desarrolla el centro logístico, perdón, el centro tecnológico, determinar cuál de los cinco usos dotacionales, bla, bla, bla. Bueno, punto terceiro, poucas respostas que lle dá o órgano este, o que lle consultan na Xunta, paréceme recordar que se chama Xunta Consultiva de Urbanismo da Xunta de Galicia, dille, leo solo o parágrafo que teño resaltado. A primeira das consultas formuladas, esa que din hai un pouco, polo Concello refírese á viabilidade de implantar nas parcelas dotacionais públicas antes referidas a través da tramitación dunha concesión demanial por adxudicación directa. Un proxecto concreto que, segundo indica, tería o seguinte obxecto, terá uso privativo. Di, a vista desta primeira cuestión, cómpre significar que a mesma refírese á aplicación de interpretación da normativa rixente para os bens das entidades locais, polo que, segundo o tal lei, excede das competencias atribuídas á Xunta Consultiva en materia de ordenación de territorio e urbanismo. É dicir, a cuestión fulcral que vostedes se consultan, dinlles que excede as funcións e as competencias atribuídas á Xunta Consultiva de Urbanismo, que é a quen lle fan a consulta. E volve a dicir, e volve a remachar. Segundo o artículo tararí da Lei 36 de 2022, a Xunta Consultiva en materia de ordenación do territorio e urbanismo non pode resolver por vía de informe cuestións relativas a expedientes concretos de competencia exclusiva municipal. E até unha terceira vez o remacha, di, o que informa os efectos oportunos facendo constar a imposibilidade de resolver por vía de informe cuestións relativas a expedientes urbanísticos concretos de competencia municipal. E presenta o informe, vostede, señor Marta Iglesias, como se dixese algo novo, cando o que di é que responder ás súas preguntas teledirixidas excede das competencias da Xunta Consultiva. É dicir, que sin novedad no frente, que se sepa. Das que non se sabe, non sabemos. Por tanto, nin procede a urxencia, nin procede o contido. Non debemos cambiar o inventario nesta cuestión, porque ademais volvemos a unha cuestión que tocamos en outro punto anterior. Si sacamos adiante o Plan Xeral de Ordenación Municipal paralizado desde 2013, dicía o señor alcalde antes que el tomou responsabilidades de goberno en 2013, recién aprobado inicialmente o PXOM. Faltaba darlle os seguintes trámites. 12 anos despois non se moviu un papel. Os 12 anos nos que primeiro foi teniente de alcalde e despois pasou a ser alcalde. Primeiro con maioría absoluta, despois sin ela. E ningún papel movió. Eso sí, será tamén culpa do BNG, porque xa estamos tan acostumbrados. Entonces, de ningunha forma se pode, unha vez máis, non é a primeira, resolver cuestións puntuais mentras a xente está agardando a que saia un plan xeral de ordenación municipal. Non pode haber, como xa citou aquí alguén hai un momento, cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. Por tanto, volveremos votar en contra. Xa votamos antes en contra da urxencia, agora votaremos en contra do contido. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Chouciño. Izaskun. Gracias. El cambio de usos, hoy votamos el cambio de usos de dos parcelas públicas en La Cros, 15.000 metros cuadrados, para que en el futuro puedan ser cedidas a una fundación privada que quiere instalar un centro de economía circular o cualquier otro proyecto que sea beneficioso para Culleredo. Pero antes de la votación hay que contar las cosas como fueron, porque lo que pasó hasta llegar al día de hoy no puede volver a repetirse. Este proyecto podía haber sido una oportunidad muy buena desde el principio, pero el gobierno local eligió hacerlo todo por la puerta de atrás, sin diálogo, sin informes claros y sin dar la cara. Por lo tanto, quiero recordar 7 errores graves que hacen que hoy estemos aquí corrigiendo lo que se hizo mal. El primero de los errores, la opacidad total. Desde el inicio de la presentación del proyecto en 2021, el alcalde decidió ir por libre, en solitario. Se reunió exclusivamente con la fundación privada promotora del proyecto, viajó con ella a presentar la iniciativa ante el vicepresidente de la Xunta, también se reunió con el presidente. En ningún momento involucró al Pleno ni al resto de los grupos municipales. Información cero, señor alcalde. Eso no es gobernar, es manejar en solitario algo que es de todos. El segundo error, hizo un uso electoralista del proyecto. En plena campaña de las elecciones municipales del 2023, sacaron a pasear a ministros para vender el proyecto como un logro del PSOE, sin tramitación, sin consenso. Pero, alcalde, los vecinos no son tontos. Si usas algo que es de todos como si fuera tuyo, pierdes toda la credibilidad. Otro error, 2 años de silencio y parálisis. Desde el 2021 hasta febrero del 2024, silencio absoluto sobre el proyecto. Durante más de 3 años, ni comparecencias, ni informes, ni avances compartidos. Y en un pleno extraordinario, en febrero del 2024, en plena campaña electoral de las autonómicas, se pretendía sorprender con un acuerdo cerrado, sin debate previo, sin ningún tipo de consenso. Eso es ningunear a la institución sobre una cesión que compromete el patrimonio público durante 50 años. Después, otro error legal de bulto. Por su dejadez, por su falta de responsabilidad, señor alcalde, quisieron hacer el cambio de usos necesario previo a la cesión y la propia cesión en el mismo pleno. Una chapuza jurídica que advertimos y que tumbó tanto la Junta Consultiva de Urbanismo como el informe que usted solicitó a la Diputación. Hay que hacer las cosas con seguridad y no a toda prisa porque, según ustedes, se perdía una subvención y así podían sacar la foto y el titular de prensa y de redes sociales. Si esto hubiera salido adelante, en el pleno del año pasado, la cesión hubiera sido nula y ahora estaríamos pagando las consecuencias. Otro error, ignoraron las advertencias y demoraron la consulta a urbanismo de Galicia. En ese pleno extraordinario de febrero del 2024, además del error de bulto denunciado en el punto anterior, nuestro grupo municipal planteó una serie de dudas no resueltas en los informes municipales, por lo que el PP solicitó una consulta formal a la Junta Consultiva de Urbanismo de Galicia. ¿Y qué hizo el alcalde? Nuevamente, nada. No hicieron nada hasta ahora. Tardaron 16 meses en mover un papel y en junio del 2025 trajeron nuevamente el expediente a pleno sin haber pedido ese informe, aportando en su lugar un documento de la Diputación. Solo cuando se vio obligado a retirar el punto del orden del día porque no tenía los apoyos suficientes, solicitó usted el informe a la Junta Consultiva, al órgano especializado de urbanismo. Una gestión torpe, obstinada e imprudente de este gobierno municipal. Después, otro error, una cesión gratuita por 50 años sin ningún tipo de contraprestación para los vecinos de Culleredo. El planteamiento del equipo de gobierno es una cesión prácticamente gratuita, sin contraprestaciones claras ni definidas, sin nada. Es decir, dos parcelas públicas por 50 años y sin un beneficio claro para los vecinos de Culleredo. ¿Eso cómo se llama, señor Riobo? Mala negociación, desidia o desinterés por Culleredo y por sus vecinos. Ningún plan real de retorno social. Hasta hoy no se ha presentado ni un plan de impacto, ni compromisos firmados, ni un esquema de retorno social claro para el municipio. No hay compromiso firmado sobre auditorios, salas municipales, financiación de obras, ni apoyo a Culleredo. No sabemos ni cómo ni cuándo el proyecto beneficiará directamente a los vecinos. Solo palabras. La falta de visión global demuestra una gestión reactiva y sin rumbo en un asunto de largo alcance para el municipio. Así que después de todo este camino de errores y rectificaciones, llegamos hoy a un punto de inflexión. Por fin se plantea lo que debió hacerse desde el primer día, un cambio de usos que permita, si así lo decide la mayoría de este pleno, ceder a posteriori suelo público a una fundación para un proyecto estratégico. Y desde nuestro grupo municipal lo decimos con claridad. Votaremos sí al cambio de usos, pero también decimos sí a las garantías, sí a la responsabilidad y sí a las contrapartidas justas. Porque cuando se trata de ceder 15.000 metros cuadrados de suelo dotacional público durante medio siglo, no se puede hacer sin exigir nada a cambio. No estamos hablando de un mero trámite administrativo. Estamos hablando de proteger el patrimonio de todos y que revierta en beneficio de todos. Por eso queremos dejar claro en esta sesión que antes de tramitar o votar cualquier concesión demanial de las parcelas de la Cros al Cetín, el Grupo Municipal del Partido Popular solicita una convocatoria inmediata de una comisión de trabajo específica con la participación de al menos un representante de cada grupo político para negociar, definir y acordar colectivamente las contrapartidas mínimas exigibles a la entidad beneficiaria de la cesión. Y una vez alcanzado ese consenso mayoritario, los miembros de esa comisión de trabajo le trasladarán al CETIN los acuerdos alcanzados para llevar a pleno una propuesta consensuada. Resumiendo, señor alcalde, le insto a que en este pleno se comprometa en un plazo máximo de una semana convocar esta comisión de trabajo y ponernos entre todos manos a la obra para trabajar por una propuesta consensuada y justa para los vecinos de Culleredo. Culleredo no puede permitir una cesión gratuita, indefinida y sin retorno de su patrimonio público. Nosotros no estamos en contra del CETIN, no estamos en contra de la economía circular, pero sí estamos radicalmente en contra de las cesiones opacas, unilaterales y sin garantías. Por eso nuestro voto favorable al cambio de usos no es un cheque en blanco, es un compromiso con el futuro, pero también con la responsabilidad. Queremos economía circular, sí, pero también queremos transparencia circular, equidad circular y retorno circular para Culleredo. Sin esas condiciones, esto no será un proyecto de país, será un regalo mal negociado y con el patrimonio de todos no se juega. Moitas gracias. Creo que o expediente estaba perfectamente formulado e, efectivamente, pois, facemos as súas palabras as cumpriremos, faremos esa comisión. Moitos dos puntos que vostede acaba de decir pois xa estaban no acordo que virá. a pleno de cesión do CETIM, pero podemos matizalas e concluílas, como xa fixéramos en algunha que outra reunión que mantivemos todos os representantes dos grupos previo a esa concesión no ano 2024. Non existe ningún máis mínimo problema en aceptar a súa proposta. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Contra. Ben, perfecto. Pois a proposta sale adiante cos votos a favor do Grupo Popular e do Grupo Socialista e os votos en contra da Alternativa dos Veciños e BNG. Ben, chegamos ao turno de rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Sí, bueno, pois principiamos por Alternativa dos Veciños, seguimos polo BNG e rematamos co Grupo Popular na orde que vostedes desexen. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, unha pregunta e un par de rogos. Bueno, un rogo e máis un par de preguntas. Preguntar sobre todo pola desfeita de Vilaboa. A que molestaba ese tilo que estaba alí enfrente á Vía Melania? Un pouco saber o motivo, e se hai algún tipo de estudio, pois rogar entonces que se teña, non sei, como chamades, a tomografía sónica, gustaríanos tela, vamos, lóxicamente. Que sí que nos parece bastante grave a sacar así árboles que poden ser milenarios, vamos. E despois, aproveitando a tesitura, limos outro día tamén que vaise renovar tamén a arbolada do paseo marítimo. E aparece aquí que se van cortar olmos, e facer algunha, bueno, unha barbaridade, vamos. Entonces, vamos a saber un pouco motivos e un pouco todo, claro. Por favor. Ben, no que atinxe ao primeiro punto, decirlle que efectivamente o informe vén da área de medio ambiente e a técnica municipal e a asistencia técnica que se contratou, pois vin un risco nesa árbore, pola proximidade á vía pública e o que, bueno, foi a Nacional 550, o que é a avenida de Vilaboa, pola concurrencia de peóns e de vehículos, pois había un risco de que ese árbore, pois por un desgaste, poidera caer á vía pública e pois ese foi o motivo polo que se tivo que talar. En calquera caso, nós os informes os facilitaremos todos, porque créame que para min non é nada agradable ter que talar ningún árbol, son totalmente contrario, pero tamén é certo que neste concello xa ten sucedido algún que outro incidente e, bueno, pois, precisamente por eso establecemos esas fórmulas de control do que é arboleda. Nós en ningún momento estamos falando de talar nin olmos nin nada, o que estamos a facer é a facer un estudo de reforestación. En algunhas zonas do paseo marítimo, no que respecta á súa pregunta, o que vamos a facer é un estudo para ver como podemos reforestar algunhas zonas, porque hai un desgaste, efectivamente, de algúns das árbores que están no paseo marítimo, e a idea que ten este goberno e a idea que se transmite aos técnicos municipais é poder reforestar xa con árbores con porte, e que sean autóctonos e que cumplan exhaustivamente ca huella de carbono, vale, ca eliminación da huella de carbono. Pero en calquera caso non é unha cuestión de que se vaya a talar indiscriminadamente ningunha árbore neste concello. É simplemente facer un estudio. É certo que hai, concretamente no paseo marítimo e algunhas zonas do concello, pois algún tipo de arbusto que queremos que sea sustituído, como mimosas ou tuyas, que medraron desorbitadamente e que non forman parte do que é a arboleda que se quere no paseo marítimo, e de aí que dentro dese estudo pois se poida facer unha comparativa de como mellorar todo eso e en boa lóxica pois serán vostedes coñecedores do mesmo para que antes de proceder, salvo cuestións de urxencia como esta, pois poidan tamén facer as súas aportacións e a súa valoración. Sí. Perdón, a ver, eu interpreto que antes de talar un árbore, quero dicir, pasar o paso de matalo, claro. Que foi un asesinato, lóxicamente, hai como uns procesos antes, entendo, pa pois, rebaixalo, ou podes mirar si se pode tratar a enfermedade ou o que sexa, claro. Sí. Eso o primeiro. E despois a outra pregunta de paso, o sea, que se talou, que se fai con esa madeira? Porque eso sería tamén unha parte interesante para as arcas do ayuntamiento, que esa madeira pódese vender ou que sexa, ten un valor tamén, ese tipo de madeira. Dentro do Entonces, que claro. o pliego, me imagino que xa vai o que o desfacerse do que o, non podo dicir residuo, porque é así como ás veces ven explicado,. A veces se desmenuza no propio lugar ou se leva a algún lugar, pero bueno, é a propia empresa que se desfai da árbore. Vale. Sí. BNG. Grazas, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG tamén traemos un rogo sobre a seguridade nas beiras do río Trabe, no Paseo, concretamente, que é o lugar donde disfrutamos as familias. E o problema que alí temos é que pois moitos árboles que hai aí parecen cristal. Pois resulta que non son as axeitadas para un terreno como este, húmido e que se anega con facilidade cando o río sobe, que é bastante a miúdo. Non teñen mantenemento, están enfermas ou mal adaptadas e o resultado é que as polas parten con só soprar un pouco de vento. A última fai apenas unha semana, unha pola duns 3 metros. Nun pleno, aló atrás no tempo, vostede dixo que non podía facer nada, xa que era competencia da Xunta e que precisaba unha autorización. Pero pouco despois viñeron a marcar as árboles de mal estado e delimitar a zona de actuación. Pegouse un cartel nun dos bancos que decía: peligro, riesgo de caída de árboles y ramas, zona de riesgo, banco próximo a tala. Concretamente este. Diso xa fai 6 meses. E as árbores seguen alí, marcadas, espetadas. O banco sin o carteliño, por se se queren sentar mentras esperan pola autorización da Xunta, que, por certo, pedíronna. Debe vir facendo o camiño de Santiago a pé e pola costa, non como os informes da CROSS, que polo contrario veñen en dron directos ao despacho. Así que pedimos algo tan básico como de sentido común e un mínimo de urxencia, que é o saneamento da zona e a retirada das árbores que supoñen un risco, a plantación de especies autóctonas e resistentes propias dun terreo como este, e un mantenemento serio e regular, para non chegar a isto. Non pedimos un xardín botánico, pedimos simplemente un espazo seguro. Grazas. Hola, buenas tardes. Mira, falando de esos árboles, <clears throat> a mesma empresa que levou o estudio do árbol de Media Melania tamén ten o estudio de todas esas árboles. Pediuse o permiso á Xunta de Galicia, que xa nos veu aceptado tamén, porque son árboles que veñen da ribeira do río. Nada, nos estamos facendo o papeleo e pedindo o crédito que nos fai falta para poder talar todos esos árboles. Entonces, está xa estudiado todo. Algunha cuestión máis? Sí. Entendo que serán sustituídas ou... Vale, grazas. Grazas, señor alcalde. Desde o BNG quixéramos saber en que situación están as negociacións coa Xunta de Galiza en canto ás demandas veciñais no tema de seguridade viaria. Nomeadamente o mantemento da rotonda de Ledoño. Por certo, alegrámonos de que o PP se incorpore á nosa petición reiterada dun paso peonil seguro despois de non tela apoiado previamente. E tamén queremos saber como están en canto á creación das beirarrúas na AC400 en Celas, que, por certo, alguén debería de explicar o agravio comparativo entre atención e intención entre ambas situacións xente. Por outra banda, nas Caíñas a situación do asfaltado é tan mala que cando chove a auga arrastra tal cantidad de material que tupen as captacións de pluviais, facilitando a entrada de lama e auga para dentro das edificacións. Polo tanto, desde o BNG solicitamos a renovación do pavimento das Caíñas desde a carretera da Diputación 510 até o final do lugar. Moitas grazas. Perfecto. Atendemos o seu rogo. No que atinxe a rotonda da C523, decirlle que reiteramos unha entrevista coa conselleira en aras de que existía, vamos a dicilo así, un rumor de que antes do día 18 se iba a retirar esa rotonda. Eso non foi o acordado por este goberno coa Consellería de Vivenda e Infraestructuras. Previamente íbamos a manter unha reunión. O día 14 de xullo se nos comunica que hai un proxecto para un pasadizo pola AC523 e que se nos emplazaría unha reunión. Seguimos esperando e reiteramos hoxe a necesidade de reunirnos para coñecer de primeira man por parte da Xunta de Galicia cal é o proxecto que quere desenvolver en ese tramo, e unha vez pois oficialmente pois nos digan cal é o fin que queren levar a cabo, pois estaremos en disposición de dar unha información máis clara. E en tanto as beirarrúas da C400, decirlles que no momento en que nos reunimos coa conselleira, coa responsable da AXI e coa delegada de Vivenda, pois nos dixo que no orzamento do ano 2026 pois xa estaba previsto o facer o proxecto e a urbanización desas beirarrúas no termo municipal de Culleredo, con esa continuidade dende, cando menos, o límite co Concello de Cambre ata finalizar o que era a antiga a C400. Descoñecemos se ese proxecto tamén inclúe, o cal sería moi favorable, pois que se fagan tamén as beirarrúas ata o límite co Concello de Cambre, porque eso facilitaría moitísimo a mobilidade dos nosos veciños e das nosas veciñas e tamén a dos veciños e veciñas de Cambre nesa estrada que todos sabemos que é moi perigosa circular a pé por ela. Sí. Se permite, comunicáronlle que estaba en estudo, porque eu o que lera sobre o tema das beirarrúas, que estaba en estudo incluílas nos orzamentos de cara a 2026, ou que xa son un feito. A nós, creo, si está a concelleira responsable de urbanismo que me acompañou, que nos lo dieron como un, nos lo dixeron como un feito. Hai que están desenvolvendo o proxecto Nós tiñamos, digamos, un anteproxecto de como queríamos que fora xa ese traballo, e en principio nos din que o proxecto que no 2026 o presentarán e entendimos que tamén se iniciarían as obras. Moitas grazas. Gracias. Nosotros en la reunión que tuvimos también entendimos lo mismo, que eran ya un hecho. Sí. Bea. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Dúas preguntas, unha delas con un rogo. Primeiro, queríamos saber en que estado está o tema das subvencións, porque dende que mandaron o requerimento da documentación e todo isto non volveron a saber nada as entidades, si nos poden aclarar algo en que estado está. Pois está en fase de fiscalización para requerir xa toda esa documentación e poder, en caso de que se cumplan todos os requisitos que están previstos, pois formalizar xa o pago. Moitas grazas. E a segunda pregunta, rogo, é sobre o conservatorio. En que estado están as obras de urxencia? Se está facendo as obras? E tamén por o tema de que faltan prazas, bueno, son sabedores de que falta unha praza ou debería de haber unha praza para auxiliar administrativo e todo o que conleva o traballo que está sin facer, si vamos volver a empezar o curso tarde, mal e arrastro, si isto conleva tamén o tema das obras de urxencia que reiterados meses levamos pedindo e que foron ditas e que non sabemos nada. Moitas grazas. A previsión que hai dende Obras e Servicios é de acometer esas obras agora durante o mes de agosto, principios de setembro, para que cando se inicie o curso pois poida estar en perfecto estado o conservatorio. E en canto á plaza, pois non sei a concelleira de... No sé muy bien a qué te refieres, Bea, si me lo puedes aclarar lo del auxiliar, es que ahí me perdí un poco entre la obra y... Sí, imos ver. No conservatorio, a praza de auxiliar administrativo agora mesmo non hai. Bueno, pois reiteradas veces está o eco o que nos demandan dende distintas, dende a AMPA e o problema é que vai pasar o que pasa sempre, que en setembro haberá temas de listas, de demais, agora mesmo non teñen a información pois o que se fai a inicios, cando fas a matrícula, todo isto, e a información está moi retrasada, non? Creo que así me pode entender a concelleira. No, sí, ahora te entiendo, pero no te entendía porque realmente sí hay una auxiliar administrativa, por eso no entendía la pregunta, porque la hay, la hubo y nunca dejó de haberla. Igual que hay una conserje que está de baja y está cubierta por un interinaje. Vale, en relación a las listas, si te refieres a las listas de sustitución, están aprobadas ya en Junta de Gobierno las bases para enviar la convocatoria, con lo que vamos en tiempo y forma y plazo, están en vigor todavía las que tenemos, con lo que si hubiera algún percance, alguna baja al inicio del curso, que se puede dar como en cualquier otro colectivo, se subsanaría de esa manera. Pero las listas están en marcha, de hecho se aprobaron, si no recuerdo mal, en esta última Junta de Gobierno. Algunha cuestión máis, BNG? Sí. A cuestión, imos ver, hai unhas semanas tivemos coñecemento do segundo informe do Consello das Contas sobre a auditoría de concellos, a instancia de denuncias particulares, neste caso quen denunciou foi o BNG, parece que acertábamos bastante. Sería moi longo de expoñer aquí todas esas cuestións, pero vámoslle pedir unha explicación de que van facer en función de todas as advertencias que lle fan, as conclusións que sacan e as recomendacións que emiten. Pero é que, ademais, vamos mencionar unha delas. É difícil escoller a máis chamativa, pero como fixen ademais antes alusión a esta cuestión, vale a pena lelo públicamente, porque non todo o mundo seguramente pois se descargue o informe. Di que de dita información puidemos comprobar que a contratación menor só se realizou con dúas das 13 empresas indicadas no requerimento, Canarga e Ian Rumbo. A diferencia entre as dúas empresas máis alá dos contratos menores formalizados con Ian Rumbo SL só ascende a contía de 88.000 euros. E ponos o cuadro de comparación. Comparación da contratación de empresas no Concello de Culleredo. Aberto simplificado, Ian Rumbo, 5 expedientes, 1.777.000 euros. Aberto simplificado Canarga, 11 expedientes, 1.866.000 euros. E tamén fai, analizado por anualidades e tipo de tramitación, sen incluir os contratos menores, as cifras son moi similares. Comparación sen contratación menor, empresas do Concello de Culleredo, Canarga, no ano 2002, 1.173.000 euros, e Ian Rumbo no ano 2022, 1.134.000 euros. No 2023, Canarga, 693.000 euros e Ian Rumbo, 643.000 euros. E di, sen prexuicio das anualidades ás que se entende a presente fiscalización, semellan importes que poderían levar a un aparente ou posible reparto de mercado en prestacións análogas das dúas empresas dentro do ámbito de competencias do dito concello. Porén, esta posibilidade exixiría analizar as licitacións nas que se teñan coincidido, extremo que se realizou só para as licitacións que se incluíron no presente informe. Urbanización da Rúa Visitación da Lincina, na que as dúas empresas presentaron o mellor e peor oferta económica das seis empresas que concorrían, que no suposto de ocorrer noutras licitacións podería resultar un indicio adicional de posible acordo de reparto, e dous, humanización da Avenida de Vilaboa, na que as empresas presentaron as mellores ofertas económicas, pero Canarga SL non entregou a documentación para xustificar a súa baixa e resultou excluída, e que no suposto de ocorrer noutras licitacións podría resultar un indicio adicional do posible acordo de reparto. As cuestións que nos están dicindo, insisto en que solo escollemos unha pequena parte, desde logo ler as 30 e pico páxinas, pois desde logo arrepía, en canto a que vostedes están utilizando a contratación pública como lles peta, como lles dá a gana, e non se sabe con que intencións, pero calquera imaginación pode poñerse en marcha para supoñelo. Por tanto, eu diríalles, como ademais hai requerimentos, dicía antes, recomendacións, conclusións e suxerencias, aténdanas, respondan ao Consello das Contas, Nestas cuestións respondan tamén as que deixaron sin contestar a respecto do cumprimento do primeiro informe, como lles dixen antes, e eu diríalles tamén que asuman algún tipo de responsabilidades. A señora Marta Iglesias xa lle explicamos antes, pero vese que prefere blindarse. Deberían vostedes ir asumindo responsabilidades políticas, senón, desde logo, desde o BNG, vamos buscar a maneira de facerllas asumir. Moitas grazas. Sí, quere responder? Vamos a ver, o Consello incluíu o Concello de Culleredo nesa programación das fiscalizacións a realizar e posteriormente, debido á comunicación remitida polo BNG, ampliou dista fiscalización aos extremos comunicados por vostedes. A verdade é que nós non temos o seu escrito que remitiron ao Consello de Contas. Bueno, a verdade é que nin tan siquera nos remitiron o informe, podémolo ver porque aparece publicado. Pero claro, é o que din vostedes ás veces, temos as respostas, pero non as preguntas, o que nos pode tamén levar un pouco á confusión. Pero o que sí está claro é que o Consello de Contas non estableciu ningunha responsabilidade. E decir tamén que os procedementos do Consello de Contas son procedementos reglados, que o Consello xa recibiu a documentación que nos aportamos e que emitiu o seu informe. Non é este o momento de aportar máis información, que nós non temos, desde logo, nada que ocultar, moito menos o Consello de Contas. Aceptamos as súas recomendacións, non como fan outros organismos como a Xunta de Galicia, podimos ver hoxe na prensa. Pero, bueno, nós intentaremos adaptarnos no todo o que poidamos ao que nos recomende o Consello de Contas. Porque os informes de fiscalización do Consello supoñen para nós unha ocasión para mellorar os procedementos e, como tal, tomamos notas das súas recomendacións e tomaremos as medidas adecuadas para que en futuras revisións estas cuestións xa estén solventadas. No sucesivo, solicitarase unha maior motivación á aceptación ou non de ofertas anormalmente baixas, aínda que debemos destacar a este respecto que non consta que as empresas que non resultaron adxudicatarias dos contratos presentasen recursos contra as adxudicacións polas baixas presuntamente temerarias. Polo tanto, eles sí que deberon considerar que estaban suficientemente acreditadas. Desde logo, acentuaremos a vixilancia sobre posibles prácticas colusorias. Non obstante, a este respecto, debemos destacar que nas licitacións dos procedementos abertos se poden presentar todos os licitadores que cumpran os requisitos mínimos exixidos, na maior parte deles. En concreto, nos analizados polo Consello de Contas, que son os que vostedes lle indicaron, a adxudicación realizouse exclusivamente atendendo ao prezo. Por tanto, de existir tales prácticas colusorias, os efectos nelas serían mínimos de habelos, xa digo. Nos non pensamos que os poida haber, o Consello de Contas tampouco determinou que houbera prácticas colusorias. E isto é todo o que lle podo decir. Gracias. Algunha cuestión máis? Perdone un momento, é que estou Vamos a ver, señor Chouciño. Están dicindo que non recibiron un informe. Señor Chouciño, señor Chouciño, señor Chouciño, mira, señor Chouciño, o chamo á orden, señor Chouciño. Señor Chouciño, señor Chouciño. Señor Chouciño, por favor, vamos a ordenar o debate, por favor. Por favor, señor Chouciño, por favor, señor Chouciño. Vamos, señor Chouciño, por favor. Señor Chouciño, por favor. O chamo á orden por segunda vez. Señor Chouciño, o chamo á orde por segunda vez. Señor Chouciño, non me obligue, por favor. Auténtica, diante dun escándalo como este, vostedes non teñan nada que decir. Decía que si non había prácticas colusorias, acabamos de, no punto anterior, falar de que efectivamente si se presenta unha sola empresa, como non vai haber prácticas colusorias? Señor Chouciño,. Os turnos de rogos e preguntas hai que cumplilos. E mire, si vostede pensa que é un escándalo, ten toda o seu dereito a facer as denuncias onde considere oportunos. Non existe ningún problema, fágao. Non, bueno, pois xa ve, pero as fai, claro, pero non hai o que vostede quere que haxa. Non o hai, non o hai. No, vamos a ver. No, vamos a ver, vamos a ver. O turno de rogos e preguntas está regulado polo regulamento municipal. Dende o momento en que incumplimos o regulamento municipal, o estamos incumplindo todo. Se fai unha pregunta, se responde e punto. Xa está. Usted fixo unha pregunta. Unha pregunta. Ten algunha pregunta máis, señor Chouciño? Gracias. Voceiros do Grupo Popular, polo orden que vostedes establezan. Moitas gracias. Gracias, alcalde. En mayo de 2024, este grupo municipal ya trasladó al Pleno un ruego motivado por las numerosas quejas de vecinos y comerciantes de las calles Elsa y Sanjurjo de Carricarte, debido al evidente estado de abandono que sufren. Entonces se entregaron más de 400 firmas reclamando una actuación inmediata. Sin embargo, más de un año después, la situación sigue igual y las quejas continúan sin respuesta por parte del Gobierno local. Los principales problemas denunciados son suciedad acumulada y malos olores por la falta de limpieza regular, mobiliario urbano deteriorado, presencia constante y abundante de excrementos de aves, especialmente palomas, que no solo ensucian, sino que generan un riesgo real para la salud pública. En este último problema no se limita a esas calles. Zonas como los soportales de la cabecera y la parte alta de la Plaza Castelao en Fonteculler presentan una acumulación tal de excrementos que convierte el entorno en un foco insalubre que urge limpiar de manera inmediata y sostenida, si no queremos enfrentarlos a un problema sanitario serio. Por todo ello rogamos, primero, limpieza integral y urgente de las calles Ersa y Sanjurjo de Carricarte, con especial atención a la retirada de excrementos de aves. Segundo, que estas labores de limpieza se hagan extensivas a todas las zonas del concello donde el problema de acumulación de excrementos es grave y continuado, como las mencionadas en Fonteculler. Tercero, que las calles Ersa y Sanjurjo de Carricarte se reparen y repongan los elementos de mobiliario urbano en mal estado, se refuerce la iluminación y se establezca un plan de limpieza periódico y continuado, más allá de actuaciones puntuales. Porque una sola actuación no es limpieza viaria y los vecinos merecen vivir en un entorno limpio, seguro y cuidado. Esperemos que esta vez el ruego no sea ignorado y se actúe con la diligencia que la ciudadanía merece. Moitas gracias, atendemos ao seu rogo. Despois traíamos outro ruego que desde el Partido Municipal del Partido Popular de Culleredo y ante la reunión anunciada con los feriantes que usted publicó en prensa, prevista para el mes de septiembre y dado los incidentes, solicitamos poder asistir a la misma con el objetivo de colaborar, aportar y participar en las decisiones que se adopten en relación con este asunto. Muchas gracias. La reunión, nosotros en ningún momento dijimos que iba a ser en septiembre, porque hasta octubre no acaban las ferias, ¿no? Esa fue una interpretación que se hizo en los medios de comunicación. Al terminar las ferias en octubre, los hemos emplazado a una reunión y nos daremos cuenta de la misma. Pues en la prensa salió que sería sí, en septiembre. Bueno, pero nosotros no dijimos eso. Al terminar las ferias. Cuando sea, entonces que se nos comunique y podamos asistir. El mes de octubre es la fecha que acordamos con ellos para poderla realizar. ¿Vale? Muchas gracias. Nada. ¿Algún ruego más? ¿Alguna pregunta? Sí. Un ruego. Me gustaría arrancar este ruego un poco al hilo del que nos deja la compañera del BNG, Laura, un poco para hablar del estado de los cauces fluviales y el medio ambiente en general. El medio ambiente urbano, y en particular los parques y jardines públicos, son una competencia propia que la Ley de Bases de Régimen Local atribuye a los concellos. No descubro nada nuevo si calificamos como muy deficiente aquí en Culleredo el cuidado e mantenimiento destas áreas. Pero quería centrarme particularmente en los contornos urbanos del río Trave y el rego de Castro. Se encuentran en un estado deplorable, con maleza, cúmulos de basura, colonias de roedores, mobiliario urbano obsoleto, destrozado y árboles que amenazan la seguridad de los vecinos, como es el caso del que hay en el parque Tierno Galván, que un árbol partido amenaza caída, amenaza precipitación sobre el parque infantil allí existente. Y el que hay en la zona de Luis Seoane, los árboles que hay en Luis Seoane, que llevan desde el parque lleva desde el mes de enero cerrado y precintado a la espera de que se decida de una vez hacer algo con él. 7 meses un parque precintado. ¿Qué estamos esperando? ¿A tener un accidente para actuar de una vez? 2 días después del temporal, usted en prensa publica que los árboles no hay que cortarlos, que están sanos, sanísimos, y cita textualmente: el Concello reprueba los bulos que está difundiendo el PP para tratar de aprovechar políticamente la caída de un árbol por el temporal. Bueno, en aquella época estaba de moda eso de los bulos, el fango y estas cosas. Eso sí, unos días después precinta apuradamente toda la zona, no vaya a ser que uno de esos árboles sanos, sanísimos, se le caiga a alguien encima. Además, en el mes de abril nos cuenta que ha presentado una solicitud a Aguas de Galicia para la retirada de ese conjunto de árboles. Pasa que, claro, la Xunta va despacio. Cuando algo se retrasa, señor Riobó, usted no saca el comodín del asunto. Aguas de Galicia nos dice claramente que la retirada de obstáculos, árboles caídos, muertos o enfermos, se permite, así como la limpieza o clareo de vegetación incluida este año en la ley. Y lo único que se requiere es una comunicación previa y una declaración responsable que se puede formalizar en la misma web online en menos de 5 minutos, señor Riobó. Al día siguiente del temporal podría usted estar retirando árboles enfermos y muertos, si tuviera la más mínima disposición para hacer este trabajo. Sin embargo, lleva 7 meses sin hacer nada al respecto. 7 meses, como dice su concejal Carlos Liñares, con papeleo, con crédito y estas cosas. Mi ruego es ese: cubra esa declaración responsable, retiren los árboles dañados en Fonte da Balsa, Luis Seoane y Tierno Galván, y abran de nuevo esos parques al público. Muchas gracias. Bueno, yo estaría encantado de poder atender su ruego, pero es que los datos que técnicamente nos pasan no se corresponden con lo que usted dice. No obstante, haremos una revisión de los procedimientos y yo no te, ojalá, de verdad, sea como usted dice. Sí, esto es una consulta a Aguas de Galicia. Ya, pero hay muchas interpretaciones y muchas particularidades al respecto y créame que nosotros hicimos todas las solicitudes y se tardó lo que se tardó. Ya le digo. Concretamente un árbol cuando presenta una inclinación de un ángulo de un 30%, pues ya está preparado para... Ya le digo que ojalá el procedimiento en ese caso sea como usted dice, que nunca más lejos de querer quitarle la razón. Muy bien, me gustaría hacer un par de preguntas. Me gustaría preguntar por... hace unos meses usted ofreció el CLT de Ledoño como ubicación para la futura estación ferroviaria de mercancías que sustituirá a la de San Diego en A Coruña. En noviembre de 2024 se reunió con el delegado de Gobierno para abordar esta posibilidad y en enero del 2025 mantuvo también un encuentro con Adif para presentar las características del CLT como un emplazamiento idóneo. Posteriormente, en febrero de este año, el ministro Óscar Puente declaró que el Ministerio analizaría la viabilidad de Ledoño como sede de la nueva terminal ferroviaria. Desde entonces no ha habido más información pública sobre estas gestiones. La pregunta sería, ¿podría el Gobierno municipal aclarar en qué punto se encuentran actualmente estas conversaciones y gestiones? ¿Se ha avanzado algo desde la visita del ministro y existe algún calendario previsto o compromiso firme respecto a la posible instalación de la estación ferroviaria en Ledoño? Nosotros hemos insistido a través de la subdelegación de Gobierno y delegación de Gobierno en este y otros puntos relacionados con cuestiones que afectan al Gobierno de España. Se nos dice que están todavía con el estudio de viabilidad y para hacer el estudio de viabilidad están contemplando cualquier otra alternativa que pueda haber y que nos emplazan a finales del mes de septiembre, principios de octubre, a poder mantener una reunión para concretar alguna cuestión que ya tengan ellos. Pero hasta ahora es lo que yo le puedo decir. Muy bien, me gustaría hacer una segunda pregunta también al hilo de lo del CLT. En febrero, el Concello informó de que tras recibir la posesión de parte del CLT de Ledoño, elaboraría un estudio técnico para definir las inversiones necesarias en el parque, renovación de luminarias, báculos, viales y zonas comunes, etcétera. Y que se trabajaría en definir el modelo de gestión con los propietarios. Y entre las instalaciones que deberían volver al Concello estaba también la báscula y el aparcamiento de vehículos pesados que a día de hoy siguen explotados por una empresa privada, que se beneficia de estos bienes municipales y sin pagar un canon ni ninguna contraprestación para el Concello, manteniendo unas instalaciones públicas en manos privadas y sin retorno para Culleredo. ¿Puede el Gobierno municipal informar en qué situación se encuentra actualmente ese estudio técnico y si se ha elaborado? ¿Por qué motivo la báscula y el aparcamiento de vehículos pesados, que por sentencia son ya de propiedad municipal, continúan siendo explotados por una empresa privada, sin canon ni contraprestación alguna para Culleredo? Gracias. Bien, en cuanto al estudio técnico, decir que por parte de los técnicos municipales se hizo un estudio de las principales necesidades que hay dentro del CLT. Hay que redactar un proyecto más exhaustivo, distinguir entre lo que son viales y lo que son otro tipo de servicios como luminarias, etcétera. Hay que hacer un proyecto integral porque supera una cifra que a priori se presenta como millonaria, con lo cual no estaríamos en capacidad de hacerlo en un único presupuesto, y lo que se va a encargar es que una asistencia técnica pues haga todo el estudio para hacer una reforma integral de todo lo que es el CLT, al igual que la vamos a encargar también para lo que es el polígono de Alvedro. En cuanto a lo que me dice de la báscula, no sé si por parte de la concejala de urbanismo, que estaba llevando directamente ese tema, puede responder ahora o... Bueno, simplemente dicir que tanto a báscula como o aparcamento privado non é que sexan propiedade do Concello ahora, é que sempre o foron. E decir que o que estamos, o que a sentencia que existe é para devolvernos a posesión, a sentencia existe, pero non o devolveron voluntariamente, co cal, como xa se dixo en outras ocasións, estamos en execución de sentenza e tan pronto como o xuez o determine, se non o entregan voluntariamente, procederá ao lanzamento dos ocupantes indebidos e exixiremos as responsabilidades correspondientes. Más? Sí. Gracias. Tengo un ruego. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular queremos trasladar una vez más una preocupación reiterada por parte de muchos vecinos del rural de Culleredo, que nos han hecho llegar a través de las reuniones de nuestra campaña Rúa a Rúa Escoitando, y que es la falta de una red de saneamiento adecuada en las parroquias rurales del municipio. Núcleos como Boedo, Castelo, Castrolase, Orro, Celas Ledoño, Sueiro o Sésamo siguen hoy sin acceso a un sistema de alcantarillado en condiciones, pese a ser un servicio básico esencial. Algunos vecinos nos han dicho literalmente que viven como en la Edad Media. No hablamos de mejoras, hablamos de servicios que nunca llegaron. Por todo ello, rogamos que el Gobierno local elabore un plan integral de saneamiento rural que permita identificar de forma inmediata las zonas más críticas de actuación, redactar y contratar cuanto antes los proyectos técnicos necesarios y que este plan se financie con el 50% de los próximos POS de la Diputación, dada la falta de presupuestos municipales. Recordamos que, aunque en el POS del 2025 se incluyó una actuación puntual en el núcleo de Boedo, el resto del rural sigue olvidado. Las inversiones de este año con cargo a los fondos provinciales se centraron en reparaciones menores y obras cosméticas, sin planificación, ni consulta previa con el resto de grupos políticos, ni participación vecinal. El acceso a una red de saneamiento y alcantarillado de condiciones es una demanda histórica y una deuda pendiente con las parroquias rurales del Culleredo. Esto no va de falta de recursos públicos, que ya sabemos que no hay. Va de falta de planificación, prioridades y voluntad política. Presentamos este ruego con tiempo suficiente. El Concello tiene ahora la oportunidad de rectificar y cumplir, por fin, con los vecinos del rural. Muchas gracias. Bien, atendemos su ruego. Decirle simplemente que este Concello tiene detectadas todas las deficiencias que pueda haber en los núcleos rurales y las causas de las mismas. Y bueno, pues estaríamos encantados de que si ustedes tienen alguna cuestión concreta que nos puedan definir, pues seguramente tengamos la respuesta y podamos consensuar, pues a lo mejor la inversión. ¿De acuerdo? ¿Alguna cuestión más? Sí. Ya, dos ruegos y una pregunta. Desde el Grupo Popular volvemos a traer aquí un tema que ya hemos presentado por escrito en el registro hace unos días. Pedimos que se retire la instrucción firmada el 8 de julio que obliga a pedir cita por correo para poder hablar con los técnicos municipales y que nos hace esperar hasta un plazo de 5 días hábiles y después se nos daría fecha. Esta medida restrictiva no ayuda a nadie. No es una cuestión de organización, como usted dice, es una cuestión de ponérselo difícil a la oposición para poder hacer nuestro trabajo. Nuestro trabajo es sencillo, escuchar a los vecinos, acompañarles cuando tienen un problema y fiscalizar al gobierno. Con esta norma innecesaria e injustificada, por todo esto se complica y al final quienes salen perdiendo son los vecinos. La ley ya regula perfectamente cómo podemos acceder a la información y a los técnicos. No hace falta poner más puertas al campo. Lo que sí hace falta es facilitar las cosas y no poner más trabas. La oposición no es el problema. El problema está en cómo se organiza el Concello y la falta de medios. Por eso se lo decimos claro, retire esta instrucción y deje de poner trabas donde debería poner soluciones, porque la transparencia no se limita, se garantiza. Después, el otro ruego, <clears throat> en las baldosas en Fonteculler, en la altura del 31-33, donde está el taller, ahí se cayó una señora, bueno, nos dijeron, pero no sabemos a la fecha, ya hace un mes, y se abrió casi toda la cara. Entonces, no sé si es por el taller o por la antigüedad de las baldosas, está toda la zona bastante inestable. Entonces, rogaríamos que pasen por allí a reponer lo que las baldosas están rotas. Y después la pregunta es, ¿qué obras hizo en Radio Culleredo últimamente? Porque estuvo allí unas vallas abandonadas casi 6 meses y no sé qué obra hubo allí. ¿Quién podía contestar? Ah, perdón. De momento non veo ninguna obra. Estuvieron cayendo unos cascotes de la parte de arriba del edificio y para que la gente evitara, bueno, para evitar que la gente pasara por debajo del soportal, se colocaron esas vallas a modo de pasadizo, para eso, que no pasaran por debajo del soportal. Bien. En cuanto a la instrucción, decirle que la instrucción no vulnera ningún derecho de la oposición, y simplemente ordenar las visitas a los técnicos municipales. Es decir, usted lo acaba de decir, usted viene con vecinos, pero hay que mantener un orden. Hay vecinos que tienen cita. Entonces, lo que no podemos es a los vecinos que tienen cita, porque vayan acompañados de un concejal, el que sea, saltarse esa cita. Es una forma de regular esas visitas. Lo dijo usted. Y en base a eso es en lo que está hecha la instrucción. La instrucción no vulnera ningún derecho. Ordena la participación y las citas con los técnicos municipales, nada más. Y además es que los propios técnicos municipales nos lo sugirieron. Es decir, que se ordenara. Usted puede pedir y en 2 o 3 días puede tener la cita con quien usted considere. Y acompañado de quien usted considere. Pero lo que no puede suceder, y usted lo acaba de decir, es que usted venga acompañado de un vecino y que haya 5 vecinos que tienen cita y que le pasemos por delante. Eso no puede ser. Bueno, pues eso es la instrucción, con lo cual nosotros no la retiraremos porque cumple perfectamente con los derechos que todos y todas los concejales de la corporación debemos de cumplir. ¿Alguna? Todos. ¿Alguna cuestión más? Tengo un ruego. Vimos en la dación de conta que se ha hecho en este pleno sobre el informe de reparos de intervención que en el ejercicio 2024, el firmado el 17 de julio, el informe anual de intervención firmado el 17 de julio es un retrato demoledor de la forma de gobernar que están teniendo en este concello. 201 resoluciones suyas contrarias a reparos de intervención por un importe de más de 7 millones de euros. Son 7 millones de euros gastados en contra del criterio del órgano que vela por la legalidad. Y usted no lo hizo una vez por error, lo ha hecho 201 veces. Esto no es un descuido, es un método. A esto se le suma un expediente de omisión de fiscalización previa y todo con un patrón claro, saltarse los controles, ignorar las advertencias y vaciar de contenido la función de la intervención. No hay excusas, no hay justificación técnica. Lo que hay es una forma de gobernar fuera del rigor, fuera de la transparencia y al límite de la legalidad. Por eso le ruego y le exijo desde hoy mismo que explique públicamente los motivos de esos reparos y por qué decidió ignorarlos. Confirme públicamente si ha remitido este informe al Consello de Contas para su fiscalización y diga qué medidas va a adoptar para que Culleredo no siga acumulando reparos y expedientes contrarios a la legalidad. Porque los reparos no son un adorno, son el freno legal que protege el dinero de nuestros vecinos. Y saltarse ese freno 201 veces en un año, pues no es gobernar. Es una manera de gestionar que es evitable y que es una elección suya, pero es una mala elección para Culleredo. Gracias. 7 millones, algunas son las facturas de la luz del alumbrado público, la limpieza, conserjerías, etcétera. Una vez estén licitados, esos reparos no existirán. De todas formas, la liquidación es remitida a los órganos de control, con lo cual, si se ve algún indicio de que se cometió alguna irregularidad, no tengan ni la más mínima duda que por parte de los órganos de control superiores, pues así nos lo harán saber y se lo trasladaremos. Muchas gracias. Se levanta la sesión. Ah, no, perdón. Ah, disculpe, disculpe. Tengo otro tema. En la Junta de Portavoces se nos dio cuenta de que había por registro la solicitud de un vecino para hablar en el pleno. Entonces, creo que están aquí los vecinos pendientes para hablar. En lo que a nosotros nos han trasladado, lo que pedían era intervenir en el pleno, no se cumplían los requisitos para poder hablar en el pleno. ¿Y cuál es el requisito que no se cumple? El reglamento así lo... Lo tengo aquí, el reglamento. El reglamento dice que tienen que representar a una asociación y tienen que venir... No, en el punto 2, sí. En el artículo 133, perdón, 134.2, acabada la sesión del pleno... Ah, bien, pero esa es otra cuestión. Pero ellos piden hablar en el pleno, no acabada la sesión del pleno. De ahí que se les aclarara que lo que no pueden es intervenir en el pleno, porque en el pleno pueden intervenir las asociaciones que vienen con un acuerdo de su asamblea, ¿eh? Eso es lo que dice el reglamento. Y después, efectivamente, ese punto, lo que nosotros les solicitamos es que hicieran la solicitud acorde a lo que dice el reglamento. ¿De acuerdo? Y los emplazamos a que en el próximo pleno pues, pudieran intervenir haciendo la solicitud de forma formal. Lo que ellos solicitan es intervenir en el pleno en nombre de unos vecinos que, en buena lógica, en representación de los vecinos de la urbanización. No existe ni asociación, ni existe ningún... Los vecinos están aquí, han presentado esto por registro, se levanta la sesión y le pedimos, por favor, bueno, que Nosotros le estamos aclarando, y usted tendrá que estar de acuerdo con nosotros, que hay un defecto de forma que se le planteó a los vecinos. Yo no tengo ningún inconveniente en que ningún vecino hable, ¿eh? Pues... Pero lo que sí no podemos es saltarnos las normas. Es decir, los vecinos que piden intervenir en el pleno tienen que reunir unos requisitos. Y los vecinos que quieren intervenir después del pleno lo tienen que formalizar de otra forma. Hablarán en nombre Se entiende perfectamente. No, Están los vecinos aquí, les va a dar la palabra ahora al levantar la sesión. Sí, sin problema. Perfectamente, gracias. No sé quién...